Entón, vamos a proceder a iniciar a sesión ordenaria do Pleno de Xaneiro, a primeira do ano. Ten a palabra o secretario. Punto primeiro, aprobación das actas correspondentes ás sesións celebradas polo Excelentísimo Concello Pleno os días 25 de novembro, ordinaria, 20 de decembro, extraordinaria e 23 de decembro, extraordinaria de 2021. Unha cuestión, a aclaración, puntualización, non? Entón, sí. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Sí, entendín, ¿no? Que querían tomar... Sí, pero no me... Sí, quiere Cristina, pero no le está permitiendo abrir el micrófono. Ahora, en el acta número 13, en la intervención del reconocimiento extrajudicial de crédito hay un error porque se pone el nombre de mi compañera, es Agrario, y es el mío, simplemente eso. Vale, perfecto, pois queda recollida esa puntualización, se corrixe entón na transcripción da acta. Con esa matización, damos entón por aprobado as tres actas que hoxe levamos para a súa aprobación, sí? Ben, pasamos entón ao seguinte punto do orden do día, secretario. Punto segundo, declaración de vacante e toma de posesión como concelleira deste Concello de dona María del Mar Carballas Piñeiro. Procedemos entón á votación para declarar esa vacante. Todos a favor. Quedaría aprobada a vacante. Entón, pues pasamos ao que sería o segundo punto desa proposta, o que pois a toma de posesión da nova compañeira que formará parte desta corporación, de dona María del Mar Carballas Piñeiro, que despois dedicaremos unhas palabras, pero en principio vamos a proceder a esa toma de posesión e, por lo tanto, pues, ten a palabra dona María del Mar Carballas Piñeiro. Sí. Sí, xuro. Me oís? Sí, Sí, pero procede a facer a lectura completa do... Vale. Do Xuro. artigo 1 do Real Decreto, sí? Sí, xuro. Cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira con lealdade a el rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Pois unha vez xurado o cargo en base a ese artigo número 1 do Real Decreto 707 do 1979 do 5 de abril, pois ahora sí, xa como concelleira de facto do Concello de Lugo, lle damos a benvida a nova concelleira e desexamos pois que teña moita sorte, moitos acertos pois, na súa acción política, neste caso dende a responsabilidade da oposición, para que siga contribuindo como o resto de compañeros e compañeras, como o resto de concelleiros e concelleiras da corporación, a seguir facendo pois, de Lugo unha cidade vanguardista, unha cidade de futuro, unha cidade con capacidade de oportunidades para a nosa veciñanza, para os nosos veciños e veciñas. Así que, dona María del Mar, enhoraboa, parabéns, benvida, a partir de agora xa se incorpora como concelleira de facto para seguir no transcurso da sesión plenaria do día de hoxe. Recordo tamén que, unha vez finalizado o pleno, os portavoces dos distintos grupos municipales subirán ao despacho da alcaldía para facer esa imposición presencial, esa así da medalla, culminar así pues, esta toma de posesión do día de hoxe. Reitero, parabéns e felicitacións e continuamos entón pues, co seguinte punto do orden do día, secretario. Punto terceiro, de oposición do Grupo Municipal Ciudadanos Lugo para aprobación de medidas contra a contaminación acústica. Pois iniciamos entón o debate da proposta, a proposta do Partido de Ciudadanos e, por tanto, pois, a súa portavoz 3 minutos para iniciar o debate. Moi bons días a todos e a todas e benvida, Mar, a esta nova etapa no Concello de Lugo como compañera desta corporación.
Bueno, pois como todos sabemos, calquera actividade leva consigo na maioría dos casos un nivel de son máis ou menos elevado. Segundo sexa o seu tipo, a súa duración, o lugar e o momento no que se produce, pois ese pode resultar molesto, incómodo e incluso alterar o benestar. Neste caso, cando se denomina ruido e se considera contaminación. Segundo a Lei do Ruido do ano 2003, a contaminación acústica defínese como a presencia no ambiente de ruidos ou vibracións, calquera que sexa o emisor acústico que os orixine, que implique molestia, risco ou dano para as persoas, para o desenvolvemento das súas actividades ou para os bens de calquera naturaleza ou que cansen efectos significativos sobre o medio ambiente. Coñecendo esta información, resulta cando menos sorprendente que por parte dun goberno que nos repite día sí e día tamén o seu compromiso para traballar por unha cidade para as persoas e tamén por parte dunha alcaldesa firmemente convencida na loita contra o cambio climático e cunha aposta firme por unha cidade sostible que ten como modelo Vancouver, pois esqueceran nestes 2 anos e medio de mandato, por non contar xa os 4 anteriores, dun dos problemas ambientais de primeiro orde, segundo o libro verde da Comisión Europea, e dun dos factores ambientais que provocan máis problemas de saúde, segundo a Organización Mundial da Saúde, como é a contaminación acústica, que ademais a súa regulación é unha competencia municipal. E parece mentira que se lles olvida isto, tendo en conta ademais que non consta ni un euro, só fai falla vontade e interese, que parece que é o que menos hai. Lugo segue sen contar con ordenanza actualizada e acorde a normativa estatal e autonómica desde fai anos. Logo de aparcar aquela ordenanza de 2013 que contou con múltiples alegacións, máis de 100, non foron quen de asumir a súa responsabilidade nesta materia e dotarnos a cidade da seguridade xurídica imprescindible que dá unha normativa deste senso. En 2018 anunciaron, como ven sendo habitual, a presentación dun borrador para traballar na futura ordenanza rediseñando o mapa do ruído vixente. Isto foi en febreiro de 2018. 4 anos despois, nada sabemos dese borrador e parecenos tempo máis que suficiente tendo en conta o seu ritmo habitual de traballo para que vostedes teñan elaborado un documento que permita avanzar nesta materia, que contemple os cambios legais existentes nestes anos e que faga compatible a apertura de determinadas actividades co descanso da veciña. O silencio e a inacción do goberno neste asunto amosa unha vez máis o descoñecemento da realidade da nosa cidade, xa que son moitas as queixas existentes por falta dunha normativa que teña en conta os cambios producidos na cidade nos últimos anos, tanto no que compete as zonas declaradas saturadas como os decibelios permitidos a determinadas horas nas rúas. Por isto resulta imprescindible contar con plan reductor do ruído para minorar na medida do posible o impacto acústico existente en determinadas zonas e a determinadas horas, causado por determinadas actividades, dándolles a oportunidade de adaptarse aos límites establecidos, facendo viable o seu funcionamento e a súa continuación. Trátase de facer compatible o desenvolvemento económico da cidade co descanso dos veciños directamente afectados. Do mesmo xeito que é preciso elaborar un plan preventivo que evite a aparición de novas situacións que causen molestias. De aí a importancia dun mapa. Moi ben, moitas grazas. Quenda agora para o portavoz do Goberno, o concelleiro de Medio Ambiente, señor Fernández. Sí, bo día a todos, moitas gracias, alcaldesa, benvida Mar e moita sorte. Ben, é evidente que estamos diante de unha ordenanza singular, primeiro pola súa complexidade técnica e tamén polo carácter universal, dado que, como sabemos, pois afecta directo e indirectamente a totalidade dos vecinos. Que incide, ademais, de maneira especial na hostalería, no ocio, pero tamén noutra serie de actividades, como poden ser desde talleres, industrias, comercios, panaderías, en xeral, pois, calquera actividade da vida diaria que xenere ruído, incluídas, claro está, relacións de veciñanza, e trátase xa que logo de conciliar o dereito ao descanso co necesario dereito ao traballo que, como sabemos, ás veces poden colisionar. É unha desas ordenanzas que, a priori, pode xerar máis controversia, tanto na súa redacción como na súa aplicación, pois falamos de temas moi sensibles, niveles de ruído de vivendas e locais, insonorización, licencias e apertura de novos establecementos, sancións, en definitiva, de dereitos individuais fronte a dereitos colectivos. De aí que debamos ser especialmente cautos na súa redacción. E, por responsabilidade, aínda que isto sei que vai ser motivo de controversia con algúns de vostedes, pero non nos esquecemos, señor Gonzalo, pois tomarnos o tempo necesario. Non temos impedimento ningún para facelo. Actualmente temos suficiente seguridade xurídica.
dende o Real Decreto 1367 de 2007, que desenvolve a Lei de Ruído de ámbito estatal, hasta o Decreto Autonómico 106 de 2015 sobre a contaminación acústica de Galicia, e a nosa regulamentación de actividades de hostelería e zonas saturadas, pois ningunha inseguridade xurídica. Ademais, nos establecementos conflictivos, a propia policía actúa con sonómetros en aplicación da lei estatal e autonómica que, neste caso, ten prevalencia en relación aos límites de decibelios. Neste línea estamos a traballar, mantendo contactos formales e informales con persoas e colectivos da cidade, tendo presente a consulta pública que se fixo no seu día a través do Boletín Oficial da provincia e as opinións recibidas, ou estando pendentes de calqueira nova legislación que se aprobe, como foi a Orden da Xunta de Galicia, na que se propuña un modelo de ordenanza tipo, ou máis recentemente da Consellería de Presidencia, neste caso da apertura e peche de establecementos, aprobada en outubro de 2020, en plena pandemia, e que deberá ser incorporada previa pois interlocución coa hostelería. Coincidirán comigo, supoño, en que dada a situación que estaban atravesando os comerciantes en general e os hosteleiros en particular, non era un momento de negociar nada en relación pois, a horarios, a insonorización, a requisitos para a reapertura de negocios, etc. Moi ben, moitas grazas. Quenda agora para o portavoz do Partido Popular. Moitas gracias, alcaldesa. Bueno, primeiro, darlle a benvida a Mar, que obviamente xa o fixemos personalmente, pero aproveitamos para esta primeira intervención para darlle a benvida e desexarlle moitos éxitos que seguro que os vai a ter. En primeiro lugar, señora Luzao, absolutamente a favor da súa iniciativa, como non vai a ser así? Levámola xa en 3 ocasións, que eu recorde polo menos este pleno do Partido Popular, 2012, 2013 e 2015, e esta, obviamente, está totalmente obsoleta, esta ordenanza do ano 97, xera incluso unha certa inseguridade xurídica a todo tipo de negocios da nosa cidade e por eso, obviamente, é absolutamente necesaria. Pero quería remontarme ao ano 2015, que precisamente foi a última vez que levamos a este pleno dentro do Partido Popular a renovación desta ordenanza, que é exactamente a mesma proposta que hoxe trae a Ciudadanos, por tanto, por descontado, votaremos a favor. Eu voume deter na acta dese pleno, porque pareime un momento a lela, e, curiosamente, éramos prácticamente os mesmos actores, curiosamente tamén o señor Miguel Fernández. E vou abrir comillas. E isto decía o señor Miguel Fernández no ano 2015. Vou intentar ser breve e teño que dicirlle ao responsable do Partido Popular neste tema, lamento ser tan reiterativo, pero tamén volven a chegar tarde. Está redactada unha nova ordenanza de ruídos. Ano 2015. Pasaron 7 anos. Pasaron 7 anos e esta ordenanza non aparece. Non sei se era un soño de Miguel Fernández, pero quédense con esta expresión. Volven a chegar tarde. Fai 7 anos que decía isto o concelleiro do Partido Socialista. Hai que ter peito. Miguel, eu sabes que te aprecio profundamente. Ademais, no personal, constame que o sabes e é así. Pero hai que ter peito para mentir de forma tan descarada neste salón de plenos. No 2015 xa estaba isto preparado e 7 anos despois seguimos sin nada. De feito, seguide sin respostar as alegacións das ordenanzas. Por certo, non foi unha consulta pública. Foron unhas alegacións a unha ordenanza que se aprobou de xeito inicial neste ayuntamiento e que 9 anos despois siguen sin estar respostadas esas alegacións. E que é un verdadeiro despropósito. E din que chega tarde a oposición. Miren, os que chegan tarde son vostedes, que chegan tarde a todo. Vostedes son uns mentirosos profesionais e estános demostrando a día de hoxe co mesmo. Son exactamente uns mentirosos profesionais. Que cualificativo vai a usar vostede agora con chegan tarde? Vai no decir hoxe tamén neste salón de plenos? Que vai a decir agora? Quen chega tarde aquí, señor Fernández? Os que chegan tarde son vostedes, que chegaron tarde ao Garañón, que chegan tarde á Playa Fluvial, que chegaron tarde á renovación da ordenanza acústica que estamos agora falando, que chegan tarde na tramitación de licencias, que chegan tarde nos contratos caducados, que chegan tarde na fábrica da luz, que chegan tarde no carril bici que está hundindo o barrio da Residencia e o que teñen que facer é eliminalo dunha vez por todas e modificar ese proxecto, chegan tarde na limpeza da cidade, chegan tarde nos servicios sociais, chegan tarde en xeral na súa forma de gobernar. O único que ao que non chegan tarde é a irse dunha vez deste goberno. E que Lugo poda despertar dunha vez deste mal sono que foi o seu goberno, que é un goberno realmente e non é un ataque personal de mentirosos profesionais. Moi ben, moitas grazas. Pois iniciamos a segunda quenda. Minuto e medio para a portavoz de Ciudadanos.
Hoxe que estamos nunha mañá moi musical, co triunfo no día de onte. Hasta en Xugueiras, vénseme a memoria, señor Fernández, esta canción que foi a banda sonora do goberno municipal durante os 4 anos pasados, que parece que vostede cree que hoxe volvamos a sacar, que era o Despacito, que é o ritmo deste goberno municipal. O señor Andreu Eixide facía referencia á ordenanza cando se debatiu no 2015. Mire, voulle facer referencia ao ano 2018, concelleiro responsable o señor Piñeiro, que anunciaba a doble páxina na prensa, a doble páxina, porque isto é como fan vostedes todo grande, que iba a presentar un borrador á oposición, febreiro de 2018, para poder elaborar e traballar en conxunto as distintas controversias, como vostede facía referencia, que podía existir na elaboración desta ordenanza. 2018 debe de ser con patas esta ordenanza, que debe estar no edificio administrativo e costa e chegar aos despachos dos grupos municipais para poder empezar a traballar nesta ordenanza. Vostedes o que fan moi ben é facer excusas, excúsanse unha e outra vez, ou se fala de controvertida. Pero sabe que pasa? Que este goberno non é un goberno valente, non é capaz de afrontar as situacións distintas e que poden provocar distintas interpretacións ou controversias, e vostedes preferen deixar as cousas aparcadas nun caixón. E, bueno, xa virán outros que recuperen ese tema e se enfrenten á realidade. E, mentras tanto, hai moitos veciños que están sufrindo moitísimas queixas, pero, claro, vostedes non salen á rúa, vostedes non escoitan, só escoitan o que lles dicen o guapo que son e o ben que o fan, os que se critican, pois pa qué? Esquecen a situación que está pasando. Por qué? Porque non contamos cunha normativa actualizada que teña en conta a normativa legal estatal e autonómica, non teñen un mapa de ruído. Moi ben, moitas grazas. Segunda quenda para o portavoz do goberno, señor Fernández. Sí, moitas gracias. O señor Eixide falou de todo menos da ordenanza, non aportou nin siquiera unha proposta en positivo e acusounos de mentir. Pois mire vostede, no boletín oficial da provincia de Lugo, do lunes 9 de xaneiro de 2017, aparece un anuncio para unha consulta pública en donde figura a ordenanza de protección contra a contaminación acústica. Señora Eixide, para que pensa que se fixo esta consulta pública? Evidentemente, claro que había un borrador e había un documento de traballo. Non era o borrador definitivo que habrá que consensualo, negocialo co tecido asociativo, cos comerciantes, cos grupos, cos agentes sociales. Boletín oficial da provincia, 9 de xaneiro de 2016. Miren, nós, ao marxen das valoracións que fagan, temos un obxectivo claro, que é ter unha ordenanza consensuada con todos os sectores económicos e sociais, logo dun amplio debate social no que participen todos, tamén coa veciñanza e, por suposto, tamén con todos os grupos da corporación. E mire, se os grupos da corporación facemos desto unha causa de confrontación partidista e non temos a xenerosidade e a altura de mira suficiente para acordar, fracasaremos e perderá a cidade. Nós estivemos traballando, seguimos traballando, tuvemos unha situación de pandemia que antes lles expliquei que tamén evidentemente influiu. Moi ben, moitas grazas. Finamos o tempo. Pasamos entón ao turno a quenda do portavoz do Partido Popular, un minuto e medio. Gracias, alcaldesa. Miguel, o que me faltaba por escoitar é que unha ordenanza que ven do ano 97, que levamos dende o ano 2012, propoñendo neste pleno dende o Partido Popular, que se renove, a excusa para o seu retraso é a pandemia. É alucinante, de verdade. Eu sabes que eu apreciate, pero apreciate ademais personalmente moito. Pero tesme que permitir que non se poida pasar este tipo de afirmacións. É un verdadeiro despropósito que uses a pandemia de excusa para unha ordenanza que leva 25 anos de vixencia, totalmente superada por ordenanzas autonómicas, ordenanzas estatais e ordenanzas de ámbito europeo. É un verdadeiro despropósito. E que te quedes tan ancho, dicindo que o ano 2017 fixestes unha consulta pública e 5 anos despois, en xaneiro de 2017, acabas de dicilo, e 5 anos despois non hai absolutamente nada, o que denota é que sodes o goberno máis vago da historia deste concello. 5 anos e non facer absolutamente, e encima sacar peito do vagos que sodes. Permíteme ser tan contundente nesta intervención, pero que é un verdadeiro despropósito as vosas excusas. É que non ten ningún tipo de sentido que un concelleiro que leva medio ambiente poida salir dicindo que despois de 5 anos dunha consulta pública non se fixo absolutamente nada.
e polo medio meter que é culpa da pandemia. É un verdadeiro despropósito. Eu sonrójome, avergonzo de ter que estar no salón de plenos do Concello de Lugo escuitando excusas tan baratas, tan absurdas, tan soeces, que vergonha vos terían que dar de darlle a todos os lucenses. Pedímosvos e ofrecémonos a traballar, pero Moi ben, moitas grazas. Pois última quenda para a portavoz de Ciudadanos, 30 segundos. Mire, señor Fernández, aquí nos ten dispostos a traballar nesa ordenanza consensuada e máis que necesaria, pero mire, primeiro que ten que facer é presentala para poder traballar sobre ela. Ese, pois, levamos esperando por ela máis dun lustro. Este é o seu compromiso en unha cidade sostible para as persoas que con cousas como este parece que máis de boquilla que dun verdadeiro compromiso. Moi ben, moitas grazas. Pois debatido o punto, entendo que a unanimidade de todos seguiremos avanzando en esta ordenanza. Votos a favor da proposta. (24). Pasamos entón ao seguinte punto do orde do día, secretario. Punto cuarto. Proposición do Grupo Municipal Ciudadanos Lugo para paliar os problemas de aparcadoiro en zonas estratégicas da cidade. Pois, novamente, o grupo proponente, Cidadáns, 3 minutos. Buenos días a todos y por supuesto, bienvenida a Mar. Pues nada, nosotros con esta propuesta lo que hacemos simplemente es poner en evidencia un problema que creo que todos estaremos de acuerdo que existe, que es el problema de aparcamiento en Lugo. Las últimas modificaciones que hemos tenido de movilidad urbana, incluso el carril bici, han limitado muchas las plazas de aparcamiento y aunque alguna cosa y alguna medida se ha tomado, sin duda no son suficientes y esta realidad la acepta si entendemos que el propio gobierno municipal, porque en diciembre del año pasado decía que estaba trabajando en alternativas para solucionar este problema, pero en ningún momento llegó a especificarnos cuáles eran esas medidas. Nosotros creemos que al margen de las medidas que se puedan estar trabajando, las cuales si son buenas y están orientadas a solucionar este problema de forma efectiva, por supuesto apoyaremos. Sí que es cierto que en este mandato y en el anterior ya se han adoptado una serie de medidas que no entendemos cómo no se llevan a término. Es decir, que más allá de tenernos que inventar nuevas medidas, creo que ya se han aprobado ciertas cosas que nos pueden ayudar mucho si es que lo ponemos en marcha de forma inmediata. En este sentido hay que recordar que en Lugo nos quedamos sin zona ahora ya en el 2015. Poco tiempo después la propia Federación de Vecinos lo pedía una zona azul para Lugo. Y en el 2019, después de estar ya casi 4 años sin la zona azul ni nada parecido, este pleno aprobó con 24 votos a favor expresamente que se pusiera en marcha un sistema de rotación de aparcamiento gratuito y que se retiraran las máquinas de la zona ahora. Sin embargo, a fecha de hoy todavía no se ha cumplido este acuerdo plenario. Entendemos que es urgente, entendemos que sigue siendo oportuno, ya que si en aquel momento lo necesitamos, más lo necesitamos ahora. Y a esto además se le suma que en el año 2020 este gobierno municipal, y entendemos que era una buena noticia, firmaba o certificaba con Red.es la implantación de un nuevo sistema de guiado urbano para el aparcamiento de la ciudad dentro del proyecto Smart City. Y entendemos que esto, que ya se está implementando en otras ciudades gallegas y españolas, tiene un gran resultado, supone poner a las ciudades en el camino tecnológico que marca el siglo XXI, pero sin embargo también nos sorprende que tampoco se haya puesto en marcha. Esta es la gran pregunta. ¿Por qué no? ¿Por qué no se han puesto en marcha? Como entendemos que este problema ahora es más grave y más acuciante que nunca, presentamos esta propuesta para que efectivamente se pongan en marcha estas dos cuestiones. Es decir, entendemos que es necesario y urgente proceder, por un lado, al desarrollo.
Moi ben, moitas grazas. Quen de agora para o Goberno ten a turno o Concelleiro Delegado de Infraestructuras. Ola, moi bo día e tamén sumarme a benvida a Mar a esta corporación municipal. Espero que teñas un bo período neste concello. Ben, primeiramente, dicir que a respecto desta moción, pois efectivamente, todo o que sexa a mellora do estacionamento na cidade e a mellora para reducir o tráfico de itinerancia, pois é algo importante, porque ademais así que aparece redactado que hai un certo porcentaxe de tráfico na cidade que é o que está buscando onde estacionar e se podemos reducir iso sen crear efecto chamada para facilitar o sitio de aparcamiento, que a veces eso tamén crea tráfico, hai que equilibrar esas dúas cuestións, pois sempre importante. Nesta proposición, hai moitas cuestións que son opinións, outras que son datos, sí que me gustaría refletir ou contrastar algúns datos que se marcan, algúnas opinións que se marcan aquí. Fálase de que nos últimos tempos, pois cada vez é máis difícil estacionar en algúns sitios, mencionas en concreto o centro, tamén dicir que no centro, pois nos últimos meses, co cambio de ordenación para a penalización da Mosqueira, gañáronse máis de 100 prazas de estacionamento libres, ademais, cando se cambiou o tráfico no entorno da Rúa Conde e Rúa Río Sil, tamén se gañaron en torno a 50 prazas libres, por tanto, sí que no centro, nos últimos tempos, houve un incremento de prazas, non no propio centro, pero sí nas proximidades, non a menos de 5 minutos camiñando del. Efectivamente, ademais, no centro, se teñen feito outro tipo de cuestións, por exemplo, no mandato pasado, se abría o parking do seminario polas tardes, que creo que é unha medida moi positiva, creáronse aparcadoiros disuasorios preto, non? Tamén algúns que facilitan moito poder achegarse. Ademais, cando no centro, existen xa 3 aparcadoiros públicos soterrados, existen 3 aparcadoiros privados, incluso algúns máis pequenos, que tamén facilitan ese aparcamiento. E, por suposto, que todo é mellorable. Todo é mellorable. É certo que houve un acordo no 2019 para poder levar adiante un sistema de rotación de vehículos, e é certo tamén que non se levou adiante a día de hoxe. Esas son cousas que son irrebatibles, non? E non se levou adiante a día de hoxe por unha cuestión de prioridades, non? Efectivamente, neste concello temos uns recursos humanos que son limitados, tens que decidir que consideras prioritario e que non a hora de levarlo adiante, e isto sendo algo importante, consideramos que había outras cousas que para nós, políticamente, dunha decisión política, eran máis importantes neste momento, que levar adiante isto. En todo caso, non renunciamos, ni moito menos, creemos que hai que avanzar nesta liña, hai que mellorar o estacionamento, hai barrios posiblemente que teñan máis dificultades, tense falado de Fontiñas, hai algún outro tamén, non? Máis incluso que no propio casco histórico, e que, por tanto, se debe camiñar tamén cara a esa idea. Entón, nada, simplemente dicir que concordamos ca proposición e, ademais, agradecer. Moi ben, moitas grazas. Quen de agora para o portavoz do Partido Popular? Moitas gracias, señora alcaldesa. O compañeiro Vidal fai unhas acertadas referencias temporais na súa moción que remata con 2 puntos que aspiran a ser aprobados hoxe e que, en certo modo, non son senón un voltar a vaca ao millo neste pleno. Eu, pola miña parte, se non é moita molestia, quixera en troques apoiar a miña intervención en citas. Polo xeral, cando un inza de citas o seu discurso, tenta dar certo valor, certa autoritas aos seus plantexamentos pola vía de traer a colación as verbas doutra xente que diste xeito, en certo modo, falan por un. Este recurso retórico, en política, cobra especial relevancia cando a quen citas é a xente alonxada do teu perfil ideolóxico. Por exemplo, non é o mesmo que eu fale da importancia dun sistema de aparcamento rotatorio a que diga tamén quería dicir que agora é un servizo esencial. Verbas pronunciadas no Salón de Plenos deste Concello pola socialista Ana Prieto o 24 de setembro de 2015. Por certo, quizáis cumpre lembrar que nise pleno de 2015 a mesma socialista dixo tamén cousas como saben, o servizo da hora quedou suspendido temporalmente. Que, francamente, e agardo que ninguén se alporice por isto que vou dicir, que no mes de xaneiro de 2022 sigamos a falar de sistemas rotatorios de aparcamento no pleno do Concello, despois de que o Goberno Municipal deixara dito que isto da rotación de aparcamentos era cousa esencial
e temporalmente suspendida no 2015, pode levarnos a pensar, outra vez, que as verbas que empregan vostedes no goberno e as que empregamos o común dos mortais son homógrafas, que por se alguén non ten gañas de usar o móvil durante a miña intervención, aclarar que fai referencia a verbas que escribíndose igual teñen significados diferentes. Naquel pleno, o hoxe ilustrísimo teniente, señor don Rubén, alporizábase por estar sen un sistema de rotación de vehículos, asegurando, permítanme que insista, no ano 2015, que non era aceptable un modelo no que cada un fora ao libre albedrío. Estamos no ano 2022. E hoxe, ilustrísimo teniente, señor don Rubén, atópase no goberno. Como podemos estar a falar, outra vez, de temas que veñen arrastrados do 2015? Será cousa da deficiente capacidade de xestión do bipartito, tal vez? Con independencia de se hoxe votan que sí, ou prefiren empregar unha excusiña estilo isto xa está en marcha e non imos a votar a prol dunha cousa que xa estamos a facer, gustaríame lembrarlles que o primeiro punto desta moción aprobouse no ano 2019 a proposta do PP. Polo que agardo que non lles proa en demasía se remato esta intervención con outra cita. Insisto no que xa dixemos antes. Eu creo que isto xa nos leva a un debate que non ten moito sentido. Creo que o que hai que facer é cumprir os acordos do Pleno. E non teño máis nada que dicir. E isto que dixo a señora Ferreiro no pleno de setembro de 2015, voullo lembrar moitas veces de aquí a final de mandato, ademais de semellar un magnífico xeito de rematar a primeira das miñas intervencións de hoxe. Moitas grazas. Pois iniciamos entón a segunda quenda de intervencións, un minuto e medio para o portavoz de Ciudadanos. Ahora sí, perfecto. Muchas gracias. Pues respecto a, bueno, en primer lugar, agradecer que haya voluntad, por supuesto, de cumplimiento de estos acuerdos, pero sí es cierto que hay que destacar el hecho de los acuerdos plenarios, porque no deja de sorprender que se diga que por una cuestión política se ha tomado la decisión de que no es prioritario adoptar un acuerdo plenario. Nosotros entendemos que los acuerdos plenarios son de obligado cumplimiento y el hecho de decir o manifestar que el cumplimiento de este se va a dilatar o no es prioritario no es más que una trampa para no cumplir con los acuerdos plenarios. Acuerdo plenario que, por otro lado, entiendo que más allá de las prioridades que se tengan en el ayuntamiento en este momento, en cuanto a lo que es solo el aparcamiento rotatorio, creemos que tampoco es una medida tan difícil que de alguna manera vaya a impedir que se sigan haciendo otras acciones. Obvio que los medios humanos a veces no son los que quisiéramos, obvio que hay ciertos impedimentos, pero estamos hablando de una propuesta de julio de 2019. Creemos que, bueno, y a pesar de que no se haya cumplido hasta ahora, sí insistimos y creemos que es oportuna esta propuesta porque si no se hizo hasta ahora, pero ahora mismo se tiene ese compromiso y en un breve periodo de tiempo se pone en marcha al menos esta medida, creemos que sería importante para Lugo y para los lucenses. Decir también que esta propuesta, dentro de nuestra actitud, que queremos que sea propositiva, no negamos las acciones que hace el gobierno. Lo que decimos es que no son suficientes y que esto incluso lo reconoce el propio. Moi ben, moitas grazas. Novamente, quenda para o portavoz do Goberno, para o lado da área de infraestructuras. Grazas. Ben, aclarar primeiramente que non dixen que non fora prioritario, senón que pois políticamente hai outras prioridades ou que nós consideramos que hai outras prioridades e que cos medios que temos pois se fixeron outras cousas ou se lles deu máis importancia destes 2 anos a outras cousas que esta, que en todo caso non é unha cousa tan sinxela que se poida facer dun día para outro. Bueno, falábase das citas. As citas son importantes, pero hai unha cita sobre todo que é máis importante para o meu punto de vista que outra, que é que di que unha imaxe vale máis que 1000 palabras, non? E hai imaxes, bueno, non sei se recoñece con un parquímetro da hora tachado nunha campaña que se di non máis hora en Lugo, non? Levado adiante polo Partido Popular, eso se levou adiante pedindo a retirada da hora de Lugo. Pareceme moi ben que o Partido Popular, pois neste momento, pois propoña pois levar adiante un sistema de rotación. Tamén o propuxo no ano 2019, efectivamente.
pero tamén, bueno, non se pode decir que se dixo facer un acto como de reflexión de que o que se dixo pois ten que manterse aí no tempo cando os propios propoñentes que din isto pois non o fixeron, non. En todo caso, as cidades evolucionan, as ideas evolucionan, as medidas evolucionan, e iso é moi positivo, iso é o que debemos facer aquí, para iso é o Pleno Municipal, para debatir estas cuestións e centrándome xa na propia proposición, decir que efectivamente todo que sexa mellorar o estacionamento en Lugo e, como dixen antes, equilibrando, porque iso é moi importante. Finalizou o seu tempo, moitas grazas. Segunda quenda para o portavoz do Partido Popular. Chegan tarde. Din dende o bipartito con frecuencia mensual, finxido alporizamento, mal disimulada fruición e ningunha xustificación. E aquí estamos, no 22, falando de cousas das que se veñen falando dende o 15, pedindo ao bipartito que aproben un primeiro punto que xa foi aprobado no 19 e máis un segundo punto anunciado no 20 polo propio bipartito. E eu non lle vou discutir a autoproclamada mestra da elegancia se na oposición chegamos tarde, chegamos a tempo ou chegamos a destempo. Se ela considera que chegamos tarde, tarde chegamos. Pero aínda recoñecendo que é malo chegar tarde non é menos malo e pode que ata sexa un pouco pior o de non chegar, que ven sendo a situación na que se atopa o bipartito, que non chega nin a cumprir coa súa propia verba. E como ainda teño un tempiño disponible, lembrar que tanto a señora alcaldesa como o seu ilustrísimo teniente no ano 2015 aseguraban que era mester atopar unha solución urxente e aceitada aos traballadores da extinta hora, cousa na que a señora Ana Prieto afirmaba estar a traballar dende o minuto cero. Que nos chegaremos tardes, señores do bipartito, pero que vostedes non chegan nin ao reparto da vergoña. Remato xa, señora alcaldesa, citando a vostede. O que non imos facer é ser irresponsables e, polo tanto, non imos mentirlle á cidadanía. Traballaremos para cumplir o acordo acadado neste pleno. Unha xoia, a acta do pleno de setembro de 2015, señora alcaldesa. Unha xoia. E, por suposto, excelentísimo señor Don Rubén, prégolle que non minta, que xa sei que é a súa necesidade, pero o certo é que nós propoñíamos un sistema gratuito e rotatorio, non eliminar a hora simplemente. Gracias. Moi ben, pois última quenda para o grupo propoñente, 30 segundos para o portavoz de Ciudadanos. Muchas gracias. Pues, por último, sí destacar lo que quizás nos haya quedado en el tintero por el poco tiempo que tenemos en estas intervenciones, que es el sistema inteligente de aparcamiento. Creemos que esto es ir a la vanguardia de lo que son las ciudades modernas y creo que también ayudaría mucho lo que es al turismo y al comercio local. El hecho de que por barrio se pudiera haber indicadores en los que se diga dónde están las plazas de aparcamiento libre. Creo que este problema es un problema evidente y estas dos medidas que nosotros proponemos creo que son factibles, que ya han, de alguna manera, al menos la segunda, ya ha comenzado y que su implantación mejoraría mucho las condiciones de aparcamiento. Moi ben, moitas grazas por debatir esta proposición. Imos pasar entón agora a súa votación. Votos a favor da mesma. Pasamos entón ao seguinte punto do orden do día, secretario. Punto quinto. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para exixir ao presidente do Goberno de España o cesamento inmediato do ministro de Consumo polos seus ataques á gandería e ao sector cárnico español. Iniciamos o debate co grupo propoñente, 3 minutos para o portavoz do Partido Popular. Sí, señor Pérez, ten problemas para... Agora parece que sí xa. A ver, sí. Vale. Moitas gracias, señora alcaldesa. Benvida a Mar, parabéns. As ventas de España de carnes e derivados a Reino Unido foron no último ano computado, 2020, de 82.588 toneladas. O quinto país do mundo ao que se exporta carne por volumen de ventas e o primeiro europeo. Gracias ao esforzo dos nosos gandeiros, veterinarios, enxeñeiros, España e aínda máis Galicia é un referente mundial na produción cárnica de calidade, vendendo máis de 9.000 millóns de euros a máis de 130 países do mundo. O ministro Garzón, nun máis dos seus repetidos ataques á gandeiría e ao medio rural español,
permítese o grave error ou ignorancia de acudir a un medio de comunicación británico de referencia a declarar que a carne española procede de macrogranxas onde se maltratan os animais, resultando unha carne de mala calidade. Nada máis lonxe da realidade. En primeiro lugar, o concepto de macrogranxa non existe a nivel oficial. Existen explotacións en réximen extensivo e intensivo, en convencional ou en ecolóxico, cada unha cas súas normativas. España, como todos os demais membros da UE, debe cumprir a normativa acerca do benestar animal que emana da propia legislación da Unión, ademais de contar con normativa propia do Estado e de Galicia no noso caso. Todo este paquete legislativo de benestar animal é o máis exixente do mundo. Os servizos veterinarios oficiais das comunidades autónomas encárganse de facer cumplir ditas normas, ademais do Seprona e a Policía Autonómica no caso de Galicia. No seu caso, abrindo expedientes sancionadores que chegan ata o peche de explotacións e de comiso dos seus produtos. Ademais, existe unha complexa lista de requisitos medioambientais que deben cumprir igualmente as granxas e os terreos onde se asentan. Incluso hai empresas que exixen cumplimientos aínda máis restrictivos que ditas normas europeas para entregarles os seus produtos aos gandeiros, por exemplo, no leite de vacuno. Nas citadas normas de benestar animal regúlanse, entre outras, as dimensións das granxas, a densidade de animais, as condicións de manexo, o transporte, etc. Estas declaracións do ministro poñen ademais en risco máis de 2,5 millóns de postos de traballo. É o cuarto sector industrial español fundamental na economía, especialmente na galega, que axudan a combatir a despoboación no rural e a prevención de incendios forestais, entre outros. A gandeiría en España aporta máis de 15.000 millóns de euros á produción agraria. A industria cárnica factura máis de 26.000 millóns de euros, líder do sector alimentario, co 23% do total. O 67% das granxas son explotacións familiares en España, con menos de 10 traballadores. Este porcentaxe aumenta en Galicia. Non é a primeira vez que este ministro de Sánchez ataca o sector primario español. O propio goberno faino, subindo impostos ao gasóleo, a enerxía, prohibindo a caza do lobo, etc. Ataques a sectores estratégicos como o viño, a froita ou a propia carne ou o leite. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Pois quen dá agora para o portavoz de Ciudadanos? Cando un escoita as declaracións do ministro Garzón, pois pode comprobarse como ten un profundo descoñecemento da situación nun sector fundamental para a economía nacional e, por suposto, tamén para a galega. Esas declaracións, unidas ás de fai uns meses acerca do consumo da carne, pois danan profundamente a imaxe deste sector e tamén a reputación internacional da gandería española, que depende en gran medida da exportación de produtos dos que a súa calidade é recoñecida a nivel mundial. Unhas declaracións, ademais, que provocaran que as máis importantes asociacións do sector pediran a súa dimisión. Nesa polémica entrevista, o ministro Garzón dá por feito que todas as instalacións de gandería intensiva incumpren sistemáticamente as normas medioambientais de prevención de contaminación de solos e augas, afirmando que a carne producida nesas instalacións é de mala calidade e que os animais son maltratados nas mesmas. E isto nun medio dun país que é un dos principais destinos da carne española. Un auténtico despropósito por parte do ministro de Consumo. E xusto un mes antes, o Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación, co señor Planas, ministro do Partido Socialista, adxudicaron un contrato a unha empresa de publicidade de 1,15 millóns de euros para que diseñase unha campaña de promoción dos produtos nacionais, incluída tamén a carne, que proxectase a súa imaxe no ámbito internacional. A campaña saíulle redonda. O que non contou ata o momento o ministro de Consumo é a contribución do sector agrícola para fixar poboación nos territorios, os empregos que se manteñen, a importancia que ten para manter as axes rurais, a súa relevancia para España como sector exportador e, por suposto, na loita contra o cambio climático, xa que reduce a necesidade de transportar produtos cárnicos desde outros países e tamén actúa como sumidoiro de CO2. Ademais, hai que destacar que España está entre os países da Unión Europea con maior peso da gandería extensiva, moi por riba de países que el cita na súa entrevista como son Francia ou Alemania. O que debería facer o señor Garzón desde o seu ministerio para ter así un mínimo de actividade proveitosa e impulsar medidas para apoiar o sector agrícola como sector fundamental que é para a nosa economía. De aí que desde o noso grupo presentáramos hoxe unha emenda de adición para engadir os puntos de acordo que se inste ao Goberno que aprobe un plan integral de axudas específico para o sector gandeiro cun doble obxectivo. Por un lado, apoiar economicamente na mellora de instalacións para asegurar a menor afección a solos e augas e o máximo nivel de benestar animal e, por outro, impulsar a súa promoción e consumo dos nosos produtos a nivel nacional e internacional, reforzando a súa protección. Este goberno ten que amosar un firme compromiso co sector primario, que en España é diverso, moderno e sostible,
pero que debe afrontar enormes retos e ten que contar co apoio de todos e non mirar para outro lado cando se ve amenazado por afirmacións tan desafortunadas por parte dun membro do goberno, que ademais ten nas súas mans a posibilidade, en caso de que considere necesario, de legislar se realmente está convencido de que hai que incrementar as exigencias neste sector. Menos afirmacións, menos declaracións, menos publicidade e máis traballo. Sí. Dicía que moitas, se escoita ahora, sí. Dicía que moitas grazas e que a quenda agora lle corresponde ao portavoz do BNG. Grazas de novo. Ben, nesta proposición non temos intención ninguna de defender Alberto Garzón, non temos necesidade de defendelo, pero sí que imos defender a democracia, porque o certo é que baixo os bulos non pode existir democracia. Decía que non seremos nós porque evidentemente non temos coincidencias ideolóxicas, pero temos moitas diferencias, pero non por iso se pode atacar unha persona, a un cargo público, por algo que non dixo. E por isto é curioso, non? Porque calquera pode coller a entrevista na súa totalidade e ver o que se dixo e pode coller esta proposición e ver como se sacan frases de contexto. Pero iso, evidentemente, é unha actuación lamentable que, bueno, que chega aquí por orden do señor García Egea e con esa misión de salvar al soldado Casado ante unha situación pois bastante complexa en a que parece que vale absolutamente todo. E decía que lanzar bulos non é só inventar frases, é coller datos falsos e, ademais, nunha proposición que xa non só é a frase, non hai cousas que chaman a atención, como que se fale que o 67% das empresas teñen menos de 10 traballadores e despois fala de que esta industria está formada predominantemente por pequenas explotacións gandeiras. Estáse mezclando o que é unha industria co que é unha explotación gandeira dentro da mesma frase e cas mesmas porcentaxes. Entón, a mí me parece que non se sabe moi ben o que é ou quen redactou esta moción, supoño que en Madrid, pois as únicas vacas que viu foron as que saíran na primeira no Grand Prix, porque senón é bastante inexplicable. Pero que despois se vamos avanzando e collemos un pouco todo o que hai no fondo desto, tamén nos sorprende que nun país como o noso, onde ademais todos temos familia ou antepasados que se dedicaron á gandería, a pequena gandería, a sustentable, se acabe facendo unhas declaracións ou unhas ataques políticos que ao final o que acaban é defendendo proxectos monstruosos como son as macrogranxas que se pretende facer en Soria con máis de 24.000 vacas. Eso, ademais, son proxectos monstruosos que contaminan, que evidentemente afectan ao benestar animal, que producen despoboamento e que tumban os prezos do resto das explotacións gandeiras. Eso non é debatible, eso é a realidade. Non. E ademais o PP sábeo, porque o PP, se collemos de hemeroteca, poderíamos falar de que pasou co PP que pechaba macrogranxas en Navamorales, que pasou co PP que formaba parte da plataforma Store Macrogranxas en Pozuelo, que pasou co PP de Almasa opoñéndose da alcaldía a instalación dunha delas, que pasou co PP da Deputación de Palencia apoiando unha moción en contra das macrogranxas, que pasou co PP de Los Arenales participando en concentracións contra as macrogranxas, que pasou co PP do Grupo Parlamentar de Castilla-La Mancha opoñéndose públicamente ás macrogranxas, e poderíamos citar dúcias e dúcias e dúcias de lugares onde o PP se leva manifestando anos e anos en contra das macrogranxas. Moi ben, moitas grazas. Quen de agora para o portavoz do Partido Socialista, señor Fernández? Gracias de novo. O 96% das granxas de carne en Galicia non alcanzan as 100 cabezas de gando. A media de vacas na provincia de Lugo non chega a 41 por explotación. E o Grupo Municipal do Partido Popular do Concello de Lugo anda moi preocupado polas macrogranxas. Tanto que, en vez de presentar propostas beneficiosas para a cidade, pide que o presidente do Goberno de España cese ao ministro de Consumo por unhas declaracións. Pois miren, para empezar deberían aclararnos de si falamos do que dixo Garzón ou do que dicen que dixo Garzón, porque parece que non coinciden exactamente. E máis, independentemente da oportunidade destas declaracións, que non compartimos,
é certo que tiñan pasado desapercibidas dentro e fora de España, hasta que, como non, o Partido Popular, unha vez máis, no contexto das eleccións de Castela e León, as rescatou e difundiu hasta, pois, acadaren a reproducción mediática que coñecemos e que, por certo, tampouco benefician aos nosos gandeiros e gandeiras. Unha cousa si creo positiva, abriuse un debate, entendo que necesario, para que todos dispoñamos da información suficiente para deixar de lado posturas máis ou menos simplistas e dun perfil urbanita e non confundamos, por exemplo, explotacións intensivas con macrogranxas, porque non lle son o mismo. Asegurolles que unha explotación de leite de 100 vacas de San Xoán do Campo, por exemplo, pois pode ser todo o intensiva que queiran, pero desde logo de macrogranxa pouco. E diferenciar tamén entre dúas modalidades, extensiva e extensiva, que conviven ás veces hasta se complementan en Galicia, ligadas ambas, basicamente, ao modelo familiar que defendemos, como defendemos, pois, explotacións cada vez máis sostibles e cada vez máis rentables. Cousa distinta son esas macrogranxas, ás que se referiu o ministro, que non temos en Galicia, que non está recollido o término na normativa, pero a nivel estatal e mundial, a velas, ailas e contaminar, contamina. Nunha cousa si se equivocou o señor Garzón, non é certo que se este producindo carne de mala calidad, desde logo non en Galicia, entre outras cousas porque a normativa europea, por tanto española, é das máis garantistas do mundo, por tanto, calidade diferente si, mala calidade non. Discrepamos tamén na falta de benestar animal, en Galicia por descontado, por cultura milenaria de convivencia e de respeto cos animais, e tamén porque os nosos gandeiros saben perfectamente que a maior confort, maior rentabilidade. A partir de aí, poñer o foco, como fixo o señor ministro, en esas macrogranxas que manteñen os animais hacinados, que contaminan o aire e o solo, que provocan competencia desleal, que non crean postos de traballo e, sobre todo, que non contribuyen ao desenvolvemento rural, claro que é positivo, claro que é necesario, por moito que lle pese ao Partido Popular. Moi ben, moitas grazas. Iniciamos entón a segunda quenda, minuto e medio para o grupo proponente, para o señor Mejide. Perdón, para o señor Pérez. Sí, en primer lugar aceptamos a emenda presentada polo Grupo Cidadáns. Bueno, gústame que me den a razón todos. As macrogranxas non están definidas, en España non as hai, polo tanto, non hai que ir ao Reino Unido a decir que a carne española producida en macrogranxas é de mala calidade. Polo tanto, temos toda a razón. O goberno non pode poñer en risco a un sector do que depende o 12% do PIB nacional. A vista están as recientes manifestacións de protesta do sector nas rúas. Nunca se recorda que un ministro do ramo dun goberno faga declaracións neste sentido nun dos medios do Reino Unido de máis relevancia. Por certo, eu leí a entrevista inglesa, que non manexo inglés, sí que me traduciron do Guardian, e realmente tal cual saliu publicada en España, para que non digan que todo isto é un bulo, porque non é un bulo, dixo. E iso non se pode decir. Un membro do goberno non pode ir a decir isto en Inglaterra. E se é verdade, ten que denuncialo aquí, porque ele é o ministro do Consumo. Entón, por todos esos manifestacións do señor Garzón, que ademais acusa de mala praxis aos gandeiros, aos veterinarios, aos enxeneiros, a todos aqueles profesionais que traballan no sector. A este respecto, señalar que o Consello Xeral de Colexios Veterinarios de España xa pediu oficialmente a dimisión inmediata do ministro. Por lo tanto, o presidente do goberno debe actuar en consecuencia e cesalo, en caso de que el mesmo non rectifique e dimita. Eso é o que vimos a pedir hoxe aquí. Gracias. Moi ben, que anda agora para a portavoz de Ciudadanos. Seguro que vostede sabe, señora Rexo, que estas declaracións do señor Garzón non foron criticadas só por determinados partidos políticos, senón tamén por as asociacións gandeiras máis importantes do país. Non foi só un tema político, senón que todos recoñecen que o sector gandeiro está a sufrir impactos negativos moi importantes. Podo falar con coñecemento de causa, como vostede ben sabe, e aquí tamén están as propias ganderías galegas, as extensivas, pola subida dos carburantes, pola subida do precio da leite, e un goberno que ten que facer é protexer, impulsar e coidar
un sector fundamental como este. O que non se poden permitir son declaracións que desprestixian, que ponen en dúbida a situación deste sector. E ademais un goberno, cando goberna, como vostede ben sabe, ten a posibilidade de legislar e de levar a cabo cambios que poidan aumentar a protección nestas chamadas macrogranxas se considera que teñen deficiencias ou que non están cumprindo os estándares de calidade. Pero claro, para este que poñerse a traballar, que a veces parece que o señor Garzón, pois isto dai un pouco de repelús. E sorprende tamén o que está a facer o señor Fernández porque as declaracións do señor Garzón tamén foron postas en entredito e rexeitadas por parte do goberno socialista, como o ministro Planas e tamén polo presidente do goberno, o señor Sánchez. Por lo tanto, non sei a que ven aquí esta defensa. O que ten que facer un goberno nacional e tamén o galego e tamén nós como representantes municipais é coidar e protexer un sector fundamental como a nós e poñer os medios ao noso alcance para que poida sobrevivir nunhas condiciones acorde á situación alea e non estar cada día asfixiando máis porque os problemas que están asumindo cada día pois poñen en perigo a continuidade de moitísimas explotacións. Moi ben, moitas grazas. Quenda agora para o portavoz do BNG, o señor Roxo. Grazas de novo. Bueno, eu como decía antes, eu non teño nada que defender do señor Garzón. Non son eu quen o teña que defender, nem moito menos. Defenderase el, que para iso é ministro, non? Pero sí que trouxen aquí o punto do debate a situación de que se está, ao final, defendendo as macrogranxas de forma civilina. Sí. Durante todo este debate se está defendendo as macrogranxas de forma civilina. E se pode decir que no Estado español non hai macrogranxas. Pódese decir, dende o punto de vista, de que ese termo non está definido a nivel xurídico. E é certo. Pero creo que todos temos en mente do que é ese termo, digamos, coloquial, que é o termo macrogranxas, non? Esas explotacións sí que existen. En Galiza non. Non hai ninguna. Pero sí que fora, e sabémoslo. A ver, eso só hai que mirar. Hai varias explotacións que de 4.000 e 5.000 cabezas de gando vacuno, non? Ademais, eso existe no Estado español. E, polo tanto, pois sí que, ainda que non sexa un termo xurídico, está aí patente. Ese é o modelo gandeiro que se debe levar adiante? Nos entendemos que non. Ademais, creo que xa se dixo antes, non? E ademais eu creo que no fondo o Partido Popular concorda nos danos que ten ese modelo gandeiro, porque así o defende en moitos sitios. De que evidentemente pois contamina moito máis, de que evidentemente pois leva adiante despoboamento do rural, porque é certo, naide quere vivir ao lado dunha explotación desta bestialidade, e ao final tumba os... Moitas grazas. Quenda agora para o portavoz do Partido Socialista, o señor Fernández. Gracias. Ben, nós tampouco temos que defender a Garzón, defendemos a razón e defendemos o sector no seu conxunto. E dicía a señora Louzao que o goberno ten capacidade de legislar, pois é exactamente o que está a facer, aprobando e tramitando toda unha batería de medidas para regular as granxas, protexer o medio ambiente e controlar, por exemplo, as emisións de gases contaminantes, o mal uso dos antibióticos, os vertidos e a composición dos purines, o benestar animal, etc. A partir de aí, pois, cada administración deberá asumir as súas responsabilidades. E teño que dicir, unha vez máis, que a Xunta de Galicia neste ámbito tampouco está facendo o seu traballo. Porque, miren, a Inspección Sanitaria da Xunta de Galicia conta só con 2 inspectores para unha provincia como Lugo, de 67 concellos e 9.800 e pico kilómetros cuadrados. Os gardas de augas de Galicia son manifestamente insuficientes e nin siquiera teñen pois a categoría de inspectores. E as inspeccións industriais, onde entrarían granxas, canteiras, desguaces, leiterías, talleres, etc., creadas no bipartito, sencillamente non existen porque o señor Feijóo non tuvo ben crear estes postos. Así que, señores do Partido Popular, menos campañas propagandísticas, menos pedir dimisións e máis traballar para que os nosos gandeiros e gandeiras non se vexan obrigados a producir por debaixo dos custes de produción e, por tanto, abocados ao peche das súas explotacións, como estamos a ver. Moi ben, moitas grazas. Pois pecha esta quenda de intervencións desta proposta o grupo proponente, señor Pérez, 30 segundos.
Mire, señor Miguel, paréceme lamentable que usted diga aquí que solo hay 2 inspectores de sanidad na provincia de Lugo. Solo en Frisa hai 5. Na provincia non sei os que hai, pero sobre 60 ou 70. Vamos, lamentable. Bien, señor Arroxo, mire, un país que seguro que lle gusta moito, que é China, de régimen comunista, como ben sabe, é onde están as macrogranxas, esas que se dicen máis grandes do mundo, en concreto con máis de 100.000 vacas de leite, algunha. Ese non é, desde logo, un proxecto para Galicia ni para España. Simplemente recordarvos que cando estuvemos pechados, confinados, os gandeiros, os veterinarios. Moi ben, finalizou o seu tempo e vamos a proceder a votar a proposta coa emenda presentada por Cidadáns aceptada, tal como facía mención o portavoz do Partido Popular. Por tanto, sería a proposta coa emenda incluída. Votos a favor da proposta? Dez. Perdón, Ciudadanos, é que non o vi. A favor. Entonces, votos a favor da proposta 12, votos en contra. Procedemos novamente a votación. Votos a favor da proposta. 12. Votos en contra. 12. Proposta rexeitada. Pasamos entón ao seguinte punto do orden do día, secretario. Punto sexto. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para conquerir o compromiso público e oficial do equipo de goberno sobre as posibles indemnizacións ou compensación polo Garañón. Pois iniciamos o debate, 3 minutos para o grupo proponente, para o portavoz do Partido Popular. Gracias, alcaldesa. Bueno, vamos a recordar rápidamente la historia del Garañón. 22 de julio de 2005. Comenzamos ya con algo un poco irregular, cuando menos sospechoso. El Partido Socialista firma un convenio con el promotor del Garañón para garantizarle unos plazos y que antes del 31 de diciembre va a tener firmado el proyecto de equidistribución, porque el día 1 de enero entra en vigor una disposición transitoria que le quita edificabilidad a la parcela. Muy bien. 14 de febrero de 2007. El PSOE da la licencia al proyecto de urbanización. Cierto que el plan general permitía urbanizar y edificar en esa zona, pero no es menos cierto que fue el Partido Socialista el que le permitió edificar justo en la zona que más impacto visual generaba a las costas del parque. Curiosamente, la zona que más lucro generaría a esta operación urbanística. 26 de marzo de 2008, las licencias de las Torres. Ahí empieza el icono del urbanismo a la carta del Partido Socialista en Lugo. 16 de septiembre de 2009, comienza la cascada de sentencias judiciales que anulan estas licencias y tramitaciones ilegales del Partido Socialista en esta ciudad, es decir, las cacicadas de los mentores de Lara Méndez. 25 de noviembre de 2011, el promotor reclama 25.844.242,18 euros a los lucenses. Resumen, le dan una licencia ilegal a un señor, el juzgado les para el chiringuito y el promotor nos pide a los lucenses 26 millones de euros por las ilegalidades del PSOE. Y ahora viene lo curioso. Dice Lara Méndez hace unas semanas que esto todo nos va a salir gratis a los lucenses, que no vamos a tener que pagar ni un solo euro. Dice que no hay ningún problema. Solo hay dos opciones, señora Méndez. O nos miente a la cara sin pudor alguno a los lucenses, o en su mundo de fantasía y piruletas, las ilegalidades no tienen ningún tipo de consecuencia. Como ya nos vamos conociendo, yo me inclino más por lo primero, porque nos miente. Porque nos miente además a sabiendas de que miente. Es más, las mentiras tienen las patas tan cortas que usted basó esa mentira en un presunto informe jurídico de asesoría jurídica que obviamente solicitamos desde el Partido Popular. Y no se imaginarán la cara de sorpresa que puse cuando el propio asesor jurídico me dijo que ese informe no existía. No existía, al menos en el Ayuntamiento de Lugo. No sabemos si en el mundo de piruleta de Lara Méndez, pero en el Ayuntamiento de Lugo no. Lo que sí existe es una contestación a la demanda, que obviamente es un documento judicial, que es un relatario de excusas e informaciones sesgadas propias de una defensa judicial. Nada que ver con un informe real sobre las posibles irregularidades y las posibles consecuencias que va a tener todas las cacicadas del PSOE en el Garañón. Señora Méndez, vuelve a haber solo dos opciones. O no se entera de nada, cosa que dudo, o usted manipula y engaña a los lucenses de forma torticera. Si tan segura está de que no vamos a pagar ni un solo euro a los lucenses, le reto personalmente a votar hoy a favor de esta iniciativa. Le reto
a decirnos y a certificarnos públicamente aquí ante todos los lucenses en este salón de plenos de forma oficial a que los lucenses no pagaremos ni un solo euro de indemnización por las torres del Garañón. Y que si hay que pagar un solo euro de indemnización, todo ese dinero, todos esos euros van a salir íntegramente de los políticos del Partido Socialista que trabajaron. Moi ben, moitas grazas. Quen de agora para a portavoz de Ciudadanos? Bueno, como non podía ser de outro xeito, porque volvo a incidir no que nos presentamos no pleno do mes pasado, pois o Grupo Municipal de Ciudadanos vai apoiar esta proposta. Se hai algo que nos ten acostumados a alcaldesa Lara Méndez e tamén os seus concelleiros de goberno, pois é o anuncio grandilocuente de chamativos titulares que co paso do tempo pois parece que non se converten en feitos ou en realidades. Ou que peor, instálanse na mentira como modus operandi para desviar a atención sobre esos titulares ou noticias como se nunca sairán das filas socialistas. Fai unhas semanas, en ir máis lonxe, na comisión na que se falaba do contrato de lixo, aconteceu de novo. Cambian de criterio e minten a oposición e, polo tanto, a todos os lucenses que lles pagan os seus sueldos. Así trataron de evitar no pleno do mes pasado de dar explicacións acerca da inexistencia do estudo de costes aprobado en pleno, tamén co voto a favor dos seus socios de goberno, hai que recordarlo novamente, para a conversión en zona verde da parcela do Garañón. Anuncian que non haberá indemnización de ningún tipo para intentar que non saia a luz as súas incoherencias neste tema, aludindo un informe que só ata o momento vostedes viron. E todo isto nunhas semanas nas que se sacou a subasta esta parcela na que se coñecía que esta administración estaba tratando de adquirila para evitar outro comprador. E isto non é un custo asociado á conversión en zona verde. Desde Ciudadanos sempre lles pedimos o custe estimado, porque sabemos que dificilmente se pode elaborar un estudo de custes exhaustivo, pero nunca, repito, nunca tiveron enriba da mesa esas cifras para tomar a decisión que menor repercusión económica tivera para as arcas municipais. O único que persiguen vostedes é o que lles dé repercusión mediática, o que é o que máis lles segue a preocupar neste mandato. Desde este grupo municipal presentamos diversas preguntas en comisión neste asunto. Así o puxemos de manifesto na aprobación do suplemento de crédito para o derrubo das torres e tamén lles pedimos aos concelleiros do Bloque Nacionalista Galego que fagan valer a súa posición neste bigoberno para exixir o que eles mesmos presentaron tamén en 2018. É incomprensible que agora que vostedes poden conseguir que este tipo de iniciativas saian adiante, calen e miren para outro lado. E todo para que non lles toquen as súas áreas, para que non lles toquen o seu marco. Que mala sorte ten esta cidade que ten que contar cuns gobernantes soamente preocupados por como sai na foto ou e non por defender o interese da cidadanía ante as malas praxis levadas a cabo por anteriores gobernos. Malas praxis as que este goberno tamén se une deixando en herdanza actuacións que hipotecarán as arcas municipais para as seguintes xeracións. Concelleiros e concelleiras do Partido Popular, ben saben vostedes que esta proposta tamén é un brindis ao sol, porque é moi probable que exercendo esa maioría de rodillo voten en contra, impedindo a necesaria e imprescindible transparencia nun dos asuntos máis importantes, económicamente falando, na que se afronta esta administración, e se dera a sorpresa de votarán a favor da lei igual porque nunca levarían a cabo o exixido. Ese é o valor da súa palabra, cero. A isto nos teñen acostumados, devaluando continuamente o valor destes plenos e das decisións tomadas polos representantes legítimamente elegidos democráticamente polos lucenses. Dalles exactamente igual. Son incapaces de asumir as súas responsabilidades nos asuntos que non lles gustan, porque, como dixo o señor Fernández, pois son controvertidos. Moi ben. Quen de agora para a portavoz do Goberno, señora Vadellos? Moitas gracias, señora alcaldesa. Bos días a todos e a todas. Quero darlle tamén a noraboa á nova concelleira, a señora Carballas, e desexolle moita sorte e acerto na súa labor. Dito cal, renuncio ao meu turno de palabra. Moi ben, pois iniciamos entón o segunda quenda. Turno agora para o grupo proponente, para o Partido Popular. Realmente esto es inaudito. Es inaudito que el PSOE directamente escoja no defenderse y no argumentar. Probablemente porque las mentiras de Lara Méndez les invitan a ni siquiera poder argumentarlo públicamente. O la cobardía. La cobardía de Lara Méndez de no atreverse a participar en este debate. La cobardía de que seguro que va a intervenir en cuanto termine el debate para seguir con esa sarta de mentiras en la que está instalada tanto en el Garañón como en su gobierno en general. Señora Méndez, Lara, si no nos has mentido a todos los lucenses en el último pleno, te reto. Vota a favor de esta iniciativa.
Si eres capaz de mantener, de sostener públicamente y de forma oficial lo que nos has dicho en el Salón de Plenos hace 4 semanas, vota a favor de esta iniciativa. Si eres capaz de mantener esa afirmación de que nos va a costar 0 euros la indemnización a todos los lucenses, vota a favor de esta iniciativa. De lo contrario, nos estarás demostrando, Lara, que eres una alcaldesa cobarde, una alcaldesa que nos ha mentido en el Salón de Plenos. Nos estarás demostrando que cuando hay que escoger entre los lucenses y tus padrinos políticos, los que te han puesto donde estás, entre ellos el actual líder en la sombra del socialismo gallego, escoges siempre a tus padrinos políticos, pero nunca vas a defender a los lucenses. Ten la valentía de intervenir en un debate público y ten la valentía de votar a favor de esta iniciativa. De lo contrario, estarás acreditando que no eres más que una burda mentirosa. Moi ben, moitas grazas. Empezamos a segunda quenda para Ciudadanos, minuto e medio. Sorpréndeme moito esta non intervención da señora Alvarellos. O mellor é porque, claro, non vai a decir cousas que logo despois tense que arrepentir e que fan quedar de mentirosos demais cando non é certo. Hai que recordarlle actas anteriores para recordarlle o que dixo. Non vai a ser que meta a pata e collámosle noutra mentira, porque como todos sabemos as mentiras teñen as patas moi cortas. Vostedes no pleno do mes pasado afirmaron que xa había un estudo de costes, que vostedes tomaban decisións en base a ese estudo, que tiña moi claro que querían facer unha zona verde no Garaño, agora van a comprar unha parcela, están negociando esa parcela, que supoño que non sairá gratis, que haberá que pagala, e falaban que non habría que pagar indemnización. Eu creo que hai que ser valentes, que se un están convencidos de que esta é a realidade e de que non teñen nada que ocultar e que deixan atrás o que se fixo mal en mandatos anteriores, os que vostedes non son responsables, hai que coller o toro polos cornos e asumir que teñen a razón e que están convencidos. Non hai ningún problema. Que pasa? Que non o saben, que non teñen enriba da mesa ningún estudo de costes, que non saben se haberá que pagar indemnización, porque hoxe xa saben que van a comprar unha parcela que costa cartos aos lucenses, que xa é euros que temos que pagar todos para poder convertir esa zona nunha zona verde. Vostedes ocultan a información, vostedes minten unha e outra vez, e vostedes non asumen as súas responsabilidades. Isto é o que está a facer. Señor Alvarellos, a verdade é que é unha decepción máis na súa forma de traballar e na súa forma de dar a cara. Sexa valente e diga a verdade. Moi ben, non sei se quer facer uso, señor Varellas, agora do seu turno de palabra. Sí, señora. Sí, moitas gracias. Señora Meijide, non intervín no primeiro turno para darlle a vostede a oportunidade de que se enmendase no seu segundo turno, pero xa podo afirmar que a súa vocación de mapache ou fan de Friends, a que vostede mesmo aludía no pleno de decembro fai 28 días neste mesmo tema, se ten feito efectiva. Só teño que dicirlle dúas cousas. A contestación seria a unha proposición seria sobre este tema que foi presentada polo Grupo Municipal Ciudadanos no pleno de fai 28 días, pode visualizala se quere na grabación do minuto 5:50 en adelante. Esa foi a contestación seria, esa proposición seria. A contestación seria a esta proposición, que é moi pouco seria, unha broma, por decir pouco, me leva a presentar a seguinte emenda de sustitución. Para o caso de que o criterio xurídico defendido pola asesoría xurídica municipal non fose atendido en sede xudicial, o Pleno do Concello de Lugo comprométese a repercutir a totalidade das indemnizacións que houvese lugar a Consellería de Ordenación de Territorio e tamén a de Cultura da Xunta de Galicia, como responsables ambas, a primeira delas, da aprobación definitiva da ordenación urbanística que posibilitou a concesión da licencia do Garañón e a segunda como aquela que informou favorablemente o Pexón con base a cal concedeuse a licencia e que informou desfavorablemente esta. Moi ben, moitas grazas. Pois última quenda para o grupo proponente, 30 segundos. Paula, sois un gobierno, de verdad, que sois un hazmerreír. Mentís máis que habláis. Mentisteis cuando decíais que había un informe que no existe, lo único que hay es una contestación a la demanda. Y esta enmienda que quieres hacer directamente es ridícula. ¿Qué pretendes? ¿Que la Xunta pague las ilegalidades del PSOE en Lugo? Esto no lo vamos a hacer. Obviamente, tenéis que ser responsables. Vuestros padrinos políticos, los que os pusieron donde estáis, son quienes firmaron esas licencias. Y seréis vosotros los que tendréis que defenderlas. Dais vergüenza.
Y si tenéis algún tipo de credibilidad, votad a favor de la iniciativa. Si no, estaréis reconociendo tácitamente que habéis mentido en este pleno hace 4 semanas. Un saludo. Bueno, por desgracia non é a primeira das propostas que se defenden que estamos escutando reiteradamente que somos uns mentirosos, que somos uns mentirosos, que somos uns mentirosos, e por moito que se reitere unha mentira non se convirte en verdad. E se me viña á cabeza, que como moita xente sabe, son moi fan de Sabina, pois unha letra dunha canción de Sabina que é aplicable a vostedes, señora Migili, que dice: lo niego todo, incluso la verdad. É o que fai reiteradamente, negar todo, inclusive a verdade, porque llevou a ler, e digo literalmente ler, o que recolle a RAI con definición de demanda. E ademais o vou facer en castelán, porque así o recolle a RAI, e porque aparte creo que a mellor así entende vostede mellor esta definición. E dice: escrito en el que, exponiendo los hechos fundamentales del derecho que se creen aplicables, se solicita del juez un pronunciamiento favorable. Señora Migili, os escritos son informes. Os escritos son informes. Eu, como alcaldesa, e como facendo potestad da responsabilidade tamén que como alcaldesa teño que ter, lle digo que asumo os informes dos distintos servicios deste concello. En este caso, o da asesoría xurídica, que foi quen fixo esa proposta para contratar a contestación á demanda. E, polo tanto, asume. E o que se olvida de decir, señor Amigide, por eso lo niego todo, incluso la verdad, porque dixo que fora ali a pedir ese informe e que lle trasladaron a demanda, que o informe que se traslada para dar contestación. Pero o que non dixo é que en ese informe fálase de que non se entende de que non hai que pasar unha indemnización, que todo se verá, porque nos xuzgados non se sabe pois que resolución se pode adoptar. Independentemente que podamos estar en contra ou a favor de un tipo de resolución, conformes ou non, evidentemente, como sempre, decimos, acataremos todo aquilo que dunha sentencia se extraiga. Pero é curioso como intentan terxiversar e como non teñen pudor ningún, como reiteradamente, non só en esta proposta, e tuvemos que escoitar por parte da miña persona como alcaldesa, por parte dos distintos membros do goberno, que éramos uns mentirosos, e señor Amigide, como concelleiro da oposición, tamén ten vostedes responsabilidades. E tamén ten que estar á altura das circunstancias do que representamos, que é nada máis e nada menos que a nosa querida cidade, que a cidade de Lugo. Imos, entón, votar a proposta tal cual a presentaron, con a rexeita desa emenda en voz presentada pola concelleira de Gobernanza, pola señora Alvarellos, que votamos entón a proposta. Votos a favor? 12. Votos en contra? 12. Procedemos a votación novamente. Votos a favor? 12. Votos en contra? 12. Proposta rexeitada. Pasamos entón ao seguinte punto do orde do día, secretario. Punto 7. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para mostrar o apoio sin fisuras ás forzas e corpos de seguridade e para exixir ao Goberno de España que non modifique a Lei de Seguridade Cidadá. Moi ben, pois iniciamos o debate da seguinte proposta. 3 minutos para o Grupo Proponente, para o Partido Popular. Sí, grazas, Aldesa. Mire, señora Aldesa, non lle conozco a ninguén acusado que se autoinculpe nun xuicio. Todo o mundo trata de defenderse. Por lo tanto, non confunda un informe unha defensa xurídica. E dito isto, entramos na materia desta iniciativa. Miren, España contaba ata 2015 unha lei de seguridade que databa de 1992 e despois de 23 anos en vigor xa estaba desbordada e reinterpretada e por iso necesitaba unha revisión para adaptarse ás exigencias sociais, para dar resposta apropiada a certos actos que quedaban impunes e tamén para dar mellor cobertura e seguridade ás forzas e corpos de seguridade do Estado.
Así, en 2015, aprobouse a Lei 4/2015 de Seguridade Cidadá e daba resposta a esas demandas, erando un marco xurídico axeitado para garantir dereitos e liberdades, apostando así por unha maior protección do dereito á reunión e manifestación pacífica e sancionar mellor e de xeito máis proporcionado. Ademais, era necesaria por a modificación do antigo Código Penal, que databa de 1995, suprimía as faltas que pasaban a ser infraccións administrativas. A súa aprobación en modo algún se restrinxía o dereito de reunión ou manifestación e folga, nin tampouco se otorgaba ás forzas de seguridade un poder excesivo, senón que se creaba un marco adecuado para que pudesen desempeñar o seu traballo. De feito, dende a súa aprobación revelouse como un instrumento fundamental para que o Estado pudese facer fronte ás ameazas terroristas. Polo que a súa derogación ou modificación sustancial que pretende facer o Goberno Central non fará máis que debilitarnos a todos ante calquera ameaza. E nestes 7 anos que leva en vigor, demostrou ser unha boa lei. Todos sabemos que foi fundamental para a posta en marcha de medidas de controle para evitar a extensión da pandemia. De feito, foi empregada de forma habitual polo Goberno de España. E a pesar das críticas que tuvo no seu día, demostrouse que era unha lei completamente constitucional. E así o confirmou o Tribunal Constitucional e votou por terra os argumentos deses mesmos grupos que hoxe queren derogala e modificala. Así, tanto o Partido Socialista como Podemos están a validar a iniciativa que presentou o Partido Nacionalista Vasco no Congreso, o fin de sacar adiante unha nova lei sin ter en conta as propias forzas e corpos de seguridade do Estado. Por iso, hoxe, todos os grupos debemos mostrar o apoio sin fisuras a esas forzas de seguridade para defender a súa dignidade, intimidade e o principio de autoridade que lles garante a actual lei e lles pretenden arrebatar a nova lei. Queremos tamén que o Goberno de España retire calquer modificación da Lei 4/2015 e garantan as forzas de seguridade. Moi ben, moitas grazas. Finalizou o seu tempo, que anda agora para a portavoz de Ciudadanos. Hola, muchas gracias de nuevo. Pues la verdad es que en cuanto a la ley, la conocida ley Mordaza, tiene que sorprendernos a todos, sorprender a propios y extraños, que ya se haya producido la aprobación de este anteproyecto y el contenido del mismo. La verdad es que nosotros nunca estuvimos del todo a favor de lo que fue llamada ley Mordaza, pero lo que sí que resulta incoherente es el hecho de que esa ley, aprobada por el Partido Popular, fuera definida y nombrada con ese apelativo de ley Mordaza por el propio Partido Socialista. El propio Partido Socialista decía que la ley Mordaza era una ley que atentaba contra los derechos y libertades más esenciales y que dejaba muchas de las decisiones de los derechos y libertades en manos de un solo gobierno. Es decir, que no eran con mayorías cualificadas ni nada por el estilo. Y ahora sorprende que se saca una nueva ley que lo que hace es modificar la anterior, pero incluso va un poco más allá. Y no entendemos cómo se puede estar de acuerdo con esto. Cualquier persona que tenga unos principios democráticos, que defienda los derechos y las libertades, no puede estar de acuerdo con este anteproyecto. Por mencionar alguna de las cosas que más graves o que a mí me han parecido más a destacar, en primer lugar es la modificación del propio artículo 10, que lo que hacía en la anterior ley era definir los ámbitos de especial interés para poder intervenirlos, y en esta ley lo que se hace es ampliarlos, es decir, aún va más allá, es más restrictiva a la hora de cercenar esos derechos y libertades. Y si eso fuera poco, se modifica el artículo 26 y todo el título cuarto de esta ley Mordaza. Y en este título cuarto es muy significativo una palabra que se introduce, que es la palabra requisar. Se introduce la palabra requisar. ¿Y qué hace falta para que el gobierno pueda requisar? Simplemente un decreto. Un real decreto, es decir, a golpe de decretazo, simplemente porque lo decide el gobierno, se pueden cercenar derechos, y no solo eso, que puede haber un requisamiento temporal. Se pueden requisar bienes, se pueden requisar cuentas bancarias, te pueden requisar tu casa, eso sí, dicen que de forma temporal. Se pueden intervenir empresas, pero es que incluso esa obligatoriedad
llega incluso a la prestación personal, porque la propia ley dice que existe la obligación, a golpe de decretazo, de que se puedan realizar prestaciones personales que el gobierno exija. Esta ley es una auténtica temeridad, es un auténtico asalto a lo que son derechos y libertades que cualquier demócrata debe defender. Y es tanto así que incluso da un paso más y en este anteproyecto se incluye también a los medios de comunicación. Los medios de comunicación resulta que también se ven afectados y tienen esa misma obligación de colaboración con el gobierno. Esto es un claro ataque a estos derechos y libertades más básicos y nosotros, por supuesto, no podemos estar de acuerdo ni de esta ley ni de la anterior. Moi ben, moitas grazas. Quen dá agora para o portavoz do BNG, o señor Penas? Ola, bos días a todos, bos días Mar, benvida. Adiantamos xa o noso voto en contra a esta proposición do Partido Popular, non a postura do BNG como coñecido, vai incluso máis alá da modificación destes artigos, estamos a favor da derogación total desta norma. Desde aquela famosa frase de Goethe, nos que nos daba a elegir entre xustiza e orden, pois temos avanzado moito. Por sorte, Goethe era un xenio na literatura, pero dende logo creo que podemos coincidir todos que nesto se equivocaba. E a obriga dos actores que traballan en prol das sociedades democráticas traballar en defender a liberdade de expresión e en manifestación das opinións diferentes, tamén traballar pola seguridade, claro, cos medios necesarios, pero nunca poñendo en perigo e en cuestionamento o primeiro, que é o que cuidamos que fai esta lei. E cuidámoslo nós e moitísimos actores, tanto a nivel do Estado español como a nivel internacional, como nesta exposición iremos desgranando. Esta lei naceu con unha intención clara de desmobilizar a sociedade, unha intencionalidade claramente disuasoria das manifestacións e da liberdade de expresión. Hai múltiples colectivos, como dicimos, dentro do Estado, colectivos con sensibilidades moi diferentes, moi variadas, de xornalistas, colectivos sociais, sindicais, organismos internacionais, tanto oficiais como do ámbito cidadán. O Partido Popular é moi consciente desta posición, así na exposición de motivos, e tamén o expuxo o compañeiro Ramón Carballo agora na súa intervención, pois reitera constantemente que esta lei, abro comillas, pois está pensada para unha maior protección dos dereitos e liberdades. E apostouse por dar maior protección ao dereito á reunión e manifestación pacífica, e así en varias ocasións. Excusatio non petita, accusatio manifesta. Asemade, argumentase que os ataques a esta lei estiveron basados únicamente en criterios partidistas. Isto non é certo, acaba de mostrado tamén Juan, pero hai moitísimas entidades, como dixen, que están en contra desta lei. Xa no ano 2015, cando se estaba debatindo a propia ONU, o Grupo de Expertos de Dereitos Humanos da ONU, ponía foco nesta lei, decían textualmente, volvo a abrir comillas, confiamos en que a España adopte todas as medidas necesarias para garantir os exercicios de dereitos fundamentais e liberdades públicas de conformidade cos estándares internacionais. E decían, preocúpanos que as propostas de reforma podan ser unha resposta do Goberno e do Poder Legislativo ás numerosas manifestacións que nos últimos anos se levaron a cabo en España. Decían que o proxecto contaba con expresións amplias e ambiguas que abrían o campo a aplicación desproporcionada. Anotaban como se buscaba dar base legal en contra do dereito internacional a unha serie de medidas que funcionaban como efecto disuasorio sobre o exercicio da liberdade de manifestación pacífica. Isto era no 2015. Ora, no ano 2020, no ano 21 e incluso no 22, demos moitísimas máis opinións que falaremos no seguinte turno delas. Moi ben, moitas grazas. Pois, quen dá agora para o portavoz do Partido Socialista? Señor Fernández, non se lle escoita. Se pode... Ahora sí. Sí. Digo que é sabido que as dereitas deste país en xeral e o Partido Popular en particular creen máis ben pouco, por non dicir nada, na educación cívica como método de garantir a convivencia e a cohesión social, nin tampouco na reinserción como ese mecanismo de reintegración social de conductas conflictivas, e apostan sempre, antes facían veladamente, de un tempo a esta parte xa de xeito aberto, supoño que por contentar os seus socios da extrema dereita, por políticas represoras e punitivas baseadas sempre no castigo e na penalización. Neste mesmo pleno, o Partido Popular presentou propostas en relación ás cámaras de vixiancia, obviando o dereito individual á intimidade das persoas,
prisión permanente revisable, ocupas, presentando ademais un alarmismo impropio da dimensión real na cidade, ordenanza cívica, con planteamentos radicais que pouco teñen que ver coa realidade social de Lugo, forzas e corpos da seguridade do Estado, vandalismo, etc. etc. Logo, eso sí, o señor Carballo, ao menos durante a súa etapa como subdelegado do goberno, manifestaba, e agardo que o siga manifestando, que Lugo era unha cidade segura. Pois menos mal, escoitándoos, calquera diría que estamos vivindo no Bronx ou algo por parecido. E como xa lles dixen en algunha outra ocasión, proxectando un escenario injusto e irreal que nada beneficia a imaxe da cidade. Agora, unha vez máis, traen esta proposición con ocasión da tramitación impulsada polo goberno progresista do Estado da modificación da Lei de Seguridade Cidadá, que fora aprobada, recordemos, polo rodillo do Partido Popular no 2015, pese á oposición en contra da maioría social do país e da totalidade da oposición, é que inmediatamente pasou a ser coñecida como Lei Mordaza polos recortes en dereitos que supoñía. Decía o señor Carballo que había demostrado pois ser unha boa lei. Pois mire, como parece que este pleno vai de citas, eu lle citarei a Jacobo do Pico, catedrático de Dereito Penal da Universidade de Carlos III, que dice: esta lei anterior creou da nada un sinnúmero de infraccións que non existían na legislación de protección da seguridade cidadá entre 1992 e 2015. De 26 infraccións na lei de 1992 pasamos a 43, algunhas delas cunha pavorosa falta de seguridade xurídica. A modificación, por tanto, resulta imprescindible para mellorar as garantías para libre exercicio dos dereitos e liberdades da cidadanía, para mellorar a seguridade xurídica na actuación dos corpos e forzas de seguridade do Estado, porque é necesario adecuala, non nos esquezamos, a legislación, a xurisprudencia constitucional e a nova realidade social do país. Moi ben, moitas grazas. Finalizou o seu tempo. Iniciamos entón a segunda quenda de intervencións, primeiramente o grupo proponente, minuto e medio, señor Carballo. Sí, grazas de novo, Aldesa. Señores do Goberno, a verdade é non esperaba moito menos de vostedes neste debate, porque xa nos teñen acostumados que calquer proposta que veña do Partido Popular van votar en contra polo simple feito de vir do noso grupo. Pero miren, e non están votando en contra do Partido Popular, están votando en contra, dándolles as costas ás institucións máis valoradas do Estado democrático, que son as forzas e corpos de seguridade do Estado. Miren, nosotros reunímonos con eles, con todos os seus representantes, e nos mostraron un rechazo absoluto a esa nova norma que pretenden aprobar. De feito, recordarán vostedes, o 27 de novembro, pois houve unha gran manifestación de todos os axentes de seguridade en Madrid. E miren, a nova lei non senta as bases para unha sociedade máis segura. Todo ao contrario, favorece aos delincuentes. Pero xa sabemos que vostedes sempre teñen que elixen esa bancada. Cuestiona o principio da autoridade das forzas de seguridade, transmitindo unha sensación de impunidade, e aquí non pasa nada. Pero a verdade é que cando toca a algún de vostedes, a piel é moito máis sensible. Deixan desprotegidos os axentes e as súas familias ao non prohibir ou difundir imaxes gravadas digitalmente por particulares nos medios. Non plantexa protocolos claros de actuación. Permite as manifestacións sin comunicación previa. Eso vai impedir que haxa unha programación axeitada. E esa Moitas grazas. Quenda agora para portavoz de Ciudadanos. Yo sí me gustaría volver a destacar otra vez la incoherencia de apoyar este anteproyecto, porque si en el ámbito local decidimos que vamos a debatir algo que no es muy nuestro, pero bueno, si se decide que vamos a debatir algo a nivel nacional, también tendremos que decir cuáles son los defectos o cuáles son las virtudes, tratar de concretar un poco. Ahora el señor Carballo sí daba alguna nota
que coincido con él, de lo que puede permitir esta ley, pero por parte del Partido Socialista no se da ninguna explicación, solo se habla de bondades, pero en serio es totalmente incompatible. Si se hace una lectura, lo que se ve y lo que es realmente represor y punitivo es este anteproyecto, porque va aún más allá del anterior. ¿No son capaces de entender esto? Es que está en el articulado. Artículo 10, artículo 26, título cuarto, está modificado. Se puede por decretazo intervenir cuentas bancarias, intervenir viviendas, intervenir empresas, obligar a las personas a hacer a cumplir con ciertas obligaciones personales. Esto es lo que está provocando, lo que se ha redactado en este anteproyecto. El Partido Socialista, que le puso el título de ley mordaz al anterior, no puede estar de acuerdo con este anteproyecto porque va en contra de lo que ellos mismos predicaban. Nosotros, nuestro partido, lo que sí que hizo fue en su día abstenerse, que es lo mismo que vamos a hacer nosotros hoy, porque entendemos que la ley que realmente garantizaría la seguridad nacional dista mucho tanto de esta ley como de la anterior. Bueno, moitas gracias. Quen dá agora para o portavoz do BNG? Vale, moitas gracias. Pois, bueno, reitero, non, o BNG, desde logo, está en contra tanto da anterior como desta. Nos abogamos pola derogación total desta lei. Continuamos como, despois de aplicada esta lei anterior, durante varios anos, pois, a nivel internacional, pois, sigue pegando toques de atención ao Estado español. Organismos tan sospeitosos como pode ser o Consello de Dereitos Humanos da ONU, que se reúne cada 5 anos. Nesta última reunión, en xaneiro de 2020, pois reiteraba o toque de atención ao Estado español, en concreto, además, citando especificamente esta lei, non? Decía, leo textualmente, en concreto, entre outros temas, emplazouse a por freo a restriccións á liberdade de expresión e de reunión introducidas pola Lei Orgánica de Protección da Seguridade Cidadá. Repito, no ano 2020 xa, con varios anos de aplicación. Asociacións como Amnistía Internacional, a Plataforma de Defensa da Liberdade de Información, países como Suíza e outros moitos manifestaron directamente a súa preocupación por esta lei durante estes anos que estivo en vigor. En decembro deste ano, a propia Amnistía Internacional ten unha campaña moi potente para a súa derogación absoluta. O Consello de Europa, na Comisión de Venecia, tamén preguntou con atención pola, que abro comillas, pola súa potencial polo seu potencial represivo desta norma. Creo que se me remata o tempo. Moi ben, moitas grazas. Quen dá agora para o portavoz do Partido Socialista? Mire, señor Carballo, aos membros e corpos de Forza Social do Estado non se defenden con declaracións grandilocuentes, senón con feitos concretos. Por exemplo, garantindo a súa seguridade, como fai esta modificación da lei, e mellorando as súas condicións laborais e salariais. É o que, así entende o goberno, é o que está a facer, creando, por exemplo, desde 2018, máis de 10.000 postos netos de Policía e Guardia Civil, investindo 600 millóns de euros en infraestructuras, implementando un acordo de equiparación salarial entre os diferentes corpos, subindo os salarios nun 20% no 2020, ou, por exemplo, presentando planes de renovación e de modernización dos equipos, tanto na Policía Nacional como na Guardia Civil. Por tanto, máis medios, maior seguridade xurídica e mellores condicións laborais e salariais. E miren, nin se poden sinalizar conductas incívicas puntuais, nin se pode aplicar únicamente medidas coercitivas á hora da prevención das conductas. Trátase precisamente de garantir os dereitos e liberdades. E dice o tamén profesor da Universidade de Distancia de Madrid, Fernando de la Fuente, que é preciso que exista un equilibrio entre a seguridade dos agentes policiais e o dereito da ciudadanía a expresarse libremente. Pois de eso se trata. Moi ben, moitas grazas. Quen dá agora para o grupo proponente? 30 segundos, señor Carballo. Grazas, Aldesa. Mire, señor Fernández, a verdade está vostede moi cegado con ese argumentario e lle mandaron do Partido Socialista. Como é capaz vostede de dicir
que esta nova lei vai protexer os axentes cando todas as institucións e todos os seus representantes manifestaron públicamente estar en contra desta nova lei. Miren, vostedes, desde logo, que defenden calquer postura e lles veña do manual. E, señores do BNG, xa non me extraña nada, ustedes sempre apoian os antisistemas e os ocupas. Por lo tanto, este entre calquer lei de ordenanza, pois eso é. Están escorando tanto a dereita, señor Carballo, que corren o risco de diluirse coa ultradereita e de chegar a esos extremos, pois despois o señor Amejide, minuto e medio, non podería chamarnos vagos, cobardes, mentirosos, burdos mentirosos, que somos hazme reír, que somos ridículos, que damos vergonza. Isto todo minuto e medio, as dedicatorias que nos fixo o goberno, especialmente a miña persona. Fíjese, se quitamos esa libertad de expresión, quedase sin argumentario o señor Amejide e o Partido Popular para defender nunha sesión plenaria. Vamos a proceder a votar esta proposta. Votos a favor. 10. Votos en contra. 12. Abstencións. 2. Pois pasamos entón ao seguinte punto do orden do día, secretario. Punto oitavo, proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para que o Goberno leve a cabo un plan de recuperación da banda municipal de Lugo. Pois 3 minutos para o portavoz do Partido Popular. Gracias, señora alcaldesa, e bos días a todos. E de novo, benvida, Mar. A Banda Municipal de Música de Lugo, que data do 1876, aínda que tivo períodos de inactividade por causa da Guerra Civil e breves impases por cambios na dirección, mantívose funcionando ata o 2016, no que cesou como director don Rosendo Iborra. O máis importante desta banda municipal é que a súa historia de máis dun século está intimamente ligada á propia historia de Lugo e é que unha banda de música é, sin lugar a dúdas, a agrupación máis importante nunha cidade pola súa cercanía á poboación. E os lucenses coñecen perfectamente o servicio que a banda municipal de Lugo prestou durante toda a súa longa traxectoria. Fixo numerosísimas actuacións, gañou concursos representando a Lugo dende os seus inicios, promoveu a nosa cultura musical dentro e fora da provincia e tiñámola sempre presente nas grandes solemnidades da cidade como Corpus Christi, o San Froilán, os Días das Letras Galegas, etc. Pero por lo que é lembrada con enorme agarimo por varias xeracións de lucenses é pola súa presenza amenizando os paseos matinais dos domingos dende o templete de Praza Maior. Pero é que, ademais, a maioría dos integrantes destas agrupacións son os propios veciños do lugar, ou se fan veciños. Máxime na nosa cidade na que temos conservatorio e escolas de músicas varias. Pero é por iso que estes músicos no seu traballo se sinten implicados e fan crecer a súa contribución cultural mediante o estudo permanente e mesmo compoñendo as obras que se executan. Exemplos temos a Moreas, dende a Alborada de Xoán Montes ata a Muñeira da Muralla, ou o San Froilán, o mesmo o Lugo 98-99 do maestro Iborra. Así que debemos recoñecer a labor da nosa banda local como difusora de música popular galega, pero igualmente recoñecela como primeira depositaria e protectora do legado inmaterial que supón a nosa propia música de orixe lucense. É por todo isto que desde o Grupo Municipal do Partido Popular consideramos que xa é hora de que este símbolo de orgullo cultural lucense recupere o seu esplendor sen máis dilación. Polo que, como voz pública dos veciños, creemos necesario que todos os grupos deste pleno apoiemos esta proposición para que o Goberno da cidade diseñe e leve a cabo un plan de recuperación da total funcionalidade da Banda Municipal de Música de Lugo neste mandato. Porque miren ustedes, hai 3 bandas municipais profesionais en Galicia, Santiago, Coruña, e unha é a deste concello, ademais. Pero ninguna delas está na precaria situación na que está a de Lugo. Non ten director e só con 18 músicos.
Este plan global implicaría a coordinación das distintas áreas de goberno que, segundo as súas competencias, comprometeríanse a fixar e incluir todas as actuacións precisas e ben pensadas para ser eficaces para acadar o fin, como empezar pola avaliación dos postos necesarios e a súa categorización e despois facer as convocatorias periódicas de prazas de músico de especialidade, convocatorias de concursos de promoción interna, de dirección e todo isto con adecuación aos orzamentos. Así que neste pleno os lucenses gustaría. Moi ben, moitas grazas. Quen dá agora para a portavoz de Ciudadanos? Muchas gracias. Pues efectivamente nosotros coincidimos en este sentido con lo que dice la concejal Beatriz Vázquez, porque efectivamente desde el punto de vista cultural la banda municipal de Lugo es uno de los grandes baluartes. Es cierto que todos tenemos en la memoria y en la tradición las actuaciones de la banda durante décadas y décadas. Y lo más importante es que no solo lo tenemos nosotros en el recuerdo, sino que lo tienen nuestros padres, lo tienen nuestros abuelos y casi lo tienen nuestros bisabuelos. Es una institución centenaria que tenemos en Lugo y que, por supuesto, desde el ayuntamiento debe ponerse todo para que esta banda municipal tenga el boato y tenga, por decirlo así, la importancia que ha tenido en su día. Creo que la banda municipal de Lugo también es imagen de Lugo, no solo es la difusora desde un punto de vista cultural, sino que además es una imagen de Lugo, y cuando vienen visitantes, pues claro que sería un aliciente más el hecho de que en el templete de la Plaza Mayor hubiera una banda en condiciones y desarrollando su actividad como lo venía haciendo de forma tradicional. Pero lo que se está demostrando desde Cultura es que no tienen ningún interés por la banda municipal, no se hace nada reseñable por la banda municipal. Quizás sí un poco más con la escuela, pero a la banda municipal no se le hace ni caso. De hecho, en las últimas comisiones, penúltimas comisiones que tuvimos, se preguntó por el calendario que había para la banda municipal durante este año y la respuesta fue que ninguno. O sea, no había ninguna previsión de absolutamente nada. Ya se ha renunciado a que la banda municipal en este año 2022 tenga ninguna actividad. Es que eso es una auténtica barbaridad, es mirar para otro lado. Y luego también, que es importante, también hay que reivindicar lo que es el papel que tienen los trabajadores, porque después de la nueva confección que se hizo de la RPT, fue una pena que no se hiciera atendiendo más a sus reclamaciones, porque ahora de nuevo vuelve a ser una exigencia de los trabajadores una modificación puntual de la RPT que defina, por un lado, el puesto de director de la banda, que desde los músicos lo que reivindican es que no sea tan exigente para que se pueda presentar más gente, que es el nivel que está en la mayoría de las capitales gallegas, y por otro lado, que cuando desarrollan su trabajo, tenían que desarrollar su trabajo con la nueva RPT, se les dijo o se les exigió que tenían que presentar una serie de documentación, en este caso era la titulación, y resulta que la RPT no reconoce esa titulación y no se les paga el salario conforme a la titulación que se les ha exigido. Por eso entendemos que esta reivindicación que vuelve a estar en boga por parte de los músicos de una nueva RPT, creo que el gobierno municipal debería reconsiderarla, y es importante, por supuesto, nombrar a un nuevo director de la banda. Y como veo que se acaba el tiempo, continúo en la siguiente. Muchas gracias. Moi ben, moitas grazas. Quen dá agora para a portavoz do Goberno, para a delegada da área de Cultura? Ahora, bo día. Benvida, Mar, a esta corporación. Efectivamente, a Banda Municipal da Música de Lugo ten unha longa traxectoria no noso concello e conta con gran simpatía entre a veciñanza que a lembran cun agarimo, e así o puidemos comprobar no último concerto celebrado no San Froilán do ano 2019, a pesares das falsedades que se verteron desde a oposición. É curioso que o señor Vidal Pardo, cando o seu grupo foi un dos primeiros que verteron unha serie de acusacións pola contratación daquel momento dun director convidado e de músicos de reforzos para celebrar ese concerto que se fixo, por certo, de xeito intachable,
E naquel momento a oposición non mostrou unha pizca de apoio á hora de intentar que a banda municipal fixera algún concerto. Concerto que, por certo, foi todo un éxito, con moitísima asistencia de público, e tamén foi unha satisfacción para o personal da banda que fixeron o que realmente lles gusta, que é tocar e facer concertos. Lembrar tamén que na pasada Comisión de Cultura, celebrada o día 23 do pasado mes de decembro, que xa se mencionou aquí antes, ante unha pregunta do Grupo Municipal de Cidadáns, este goberno xa deu conta do proceso necesario para a sustitución do actual director da banda e da Escola de Música, que, como ben saben, ten concedida unha excedencia por servicios especiais durante 2 anos, situación que este goberno non puido evitar nin negarlle ese dereito a un traballador público. Permítanme tamén aclararlles que este concello, que conta na actual RPT cun posto de dirección da banda da música, por certo, o único en todo Galiza, porque falan vostedes das bandas de outras cidades, pero en ningunha das outras cidades hai un posto específico na RPT para director da banda, que, además, neste momento está coberto. E que, para sustituílo, é necesario abrir un novo proceso selectivo, que é o que se está traballando neste momento, unha vez xa que a persona que quedou en segundo lugar na proba anterior presentou a súa renuncia. E agora, como xa dixo a concelleira de Gobernanza na mencionada Comisión de Cultura, estáse traballando na modificación das bases para adaptalas ao novo proceso selectivo. Unhas bases que, ademais, son moi técnicas pola especificidade da materia, e unha vez resolto o proceso selectivo cando se pode programar un calendario de actividades para a banda. Polo tanto, non ten sentido o que vostedes propoñen, porque desde este goberno xa estamos traballando para que o antes posible poidamos disfrutar dos concertos da banda de música de Lugo. Gracias. Bueno, moitas grazas. Iniciamos entón a segunda quenda, minuto e medio para o grupo proponente, para a portavoz do Partido Popular. Gracias. Señora Ferreiro, nas outras RPTs si hai un posto de director e máis, un posto de subdirector. Miren, e a súa coletilla de xa o estamos a facer é a engañifa de sempre, que utilizan para todo, porque na actualidade, co seu facer, o certo é que no caso da banda, non hai avances efectivos de ninguna clase. Miren, dende 2019, a Concelleira de Cultura tiña a obriga de pedir o que precisa para dar servicio o que demandan os lucenses, e a Concelleira de Recursos Humanos a obriga de proveer. Pero para isto hai que chegar a acordos, verdade? E non se ven por ningún sitio. Segundo as asociacións de músicos, ademais, e directores de bandas profesionais, estas teñen que tener máis de 40 músicos para poder interpretar a maioría das obras. Nós temos 18 e a xiña 17 porque se xubila un. Pero ademais de número contan as súas especialidades. Nunha banda, basicamente, que son vento e percusión, se precisan 4 percusionistas, como mínimo, aquí só temos 2, e de trompa xa non digamos. Pero todo isto xa o saben porque tamén lle lo deixou claro o señor Fiuza, que venit, vidit e fullit. Isto é, cando pediu a excedencia para irse a unha banda coa que se podía facer concertos. Son importantes o director e tamén os músicos, xa que isto é como os xogadores de fútbol. Os bons non se poden permitir permanecer no banquillo sen marcar goles á espera de que o míster decida solucionar os problemas. Ao ritmo do goberno actual poden pasar anos, tempo moi útil se a intención real deste goberno é que desapareza a banda municipal. Pero que aínda hai máis, entenderán o abandono e injusticia que sinten os músicos da banda lucense co Moitas grazas. Quenda agora para o portavoz de Ciudadanos. Muchas gracias. Pues, bueno, en primer lugar, por supuesto, desde este grupo nos ratificamos en las críticas en la contratación a las que mencionaba la señora Ferreiro, porque no son nuestras, o al menos las hacemos nuestras, porque somos la voz de lo que los músicos dicen públicamente. Esa era una crítica de los propios músicos. Luego, por supuesto, cumplieron con su obligación y como buenos músicos que son, el concierto salió perfecto, efectivamente. Lo que pasa es que, y en esto sí, creo que tiene razón y es muy importante lo que dice la concejal Beatriz, porque el hecho de que se creara un puesto específico y ahora se quiera presumir de que es el único en Galicia,
Al final hay que ser un poco más efectivos. ¿Eso ha traído como consecuencia que la banda tenga un mejor servicio? Visto está que no. ¿Esto ha traído consigo que la banda tenga una organización, una planificación? Está visto que no. Es decir, las soluciones que se adoptan no funcionan, no traen resultados. Entonces es mejor volver a empezar y crear lo que este grupo defiende, que es una modificación puntual de la RPT, en la que, por cierto, además de crearse un puesto, además de regularizarse la situación de los puestos de trabajo, también se cree, porque no está previsto, el puesto de secretario, de jefe de estudios y el de subdirector. Y por último, y sí es muy importante, efectivamente hay que pensar por qué el último director de la banda se fue. Y efectivamente se fue porque se está tratando, y me gustó el ejemplo del fútbol, fichando a Cristiano Ronaldo para un equipo de segunda B. Moi ben, pois, quen dá agora para a portavoz do Goberno, señora Ferreiro? Que curioso, señor Vidal, porque precisamente os músicos, naquel concerto que vostedes tanto criticaron, foi por unha petición deles e estaban encantados. É máis, nós, desde aquí, desde esta concellería, e demais tamén da de gobernanza, que estamos en contacto constante cos profesionales da música, estamos pedindo de novo outro concerto, que fagamos o posible para traer un director, aínda que só sea para facer un concerto de vez en cando. O sea que non sei con que músicos falan vostedes, pero podo asegurar que estes músicos o que queren é tocar, que se lles traiga un director novo, e efectivamente é unha pena que todos lamentamos, que todas lamentamos de que o profesional que aprobou a plaza pois vai a ocupar un posto noutra cidade, posiblemente, porque ao mellor o funcionariado, por exemplo, o que se cobra da administración pública igual é menos cantidade que se cobra en outros lugares, pero temos que seguir o proceso que hai establecido. Hai un posto ocupado, renunciaron a primeira persona pedindo unha excedencia, renunciou o segundo e agora hai que iniciar un proceso selectivo. De nada sirve programar concertos da banda porque non hai director, non hai dirección da banda e os músicos non van a tocar se non teñen unha dirección, se non teñen un tempo para ensaiar os concertos para facer un traballo digno, que é o que eles queren facer. Así que... Moitas grazas. Pois última quenda para o portavoz do Partido Popular. Gracias. O Grupo Municipal do Partido Popular reitera que é necesario recuperar a total funcionalidade propia da Banda de Música de Lugo, cun director e con moitos máis músicos, e despois xa se fará a programación. Pero, fixen, pedimos que este goberno deixe de dar e de improvisar e dar largas falando de outras cosas e que desarrolle ese plan de recuperación global e verdadeiro que o faga público, que se someta a un control e que os lucenses teñan moi claro a que futuro se dirixe a súa banda, que é o que quere este goberno para a banda, que non, o claro é que vai pasar o tempo. Bueno, creo que quedou claro durante o debate que é o que se quere para a banda municipal. Procedemos entón á votación da proposta. Votos a favor da iniciativa. ¿12? Votos en contra. 12. Procedemos a votar novamente. Votos a favor da iniciativa. 12. Votos en contra. 12. Pois pasamos entón ao seguinte punto de orden do día, secretario. Punto 9. Dación de conta dos decretos que obran no Servizo de Actas e Goberno dende o día 18 de decembro de 2021 recollidos no Libro Único de Resolucións correspondentes ao ano 2021. Seguinte. Punto 10. Dación de conta dos decretos que obran no Servizo de Actas e Goberno recollidos no Libro Único de Resolucións correspondentes ao ano 2022. Seguinte. Punto 11. Dación de conta ao Pleno do Decreto de Alcaldía de 28 de decembro de 2021 relativo ao levantamento de reparo efectuado pola excelentísima señora alcaldesa de Lugo ao informe emitido polo interventor municipal en data 23 de decembro de 2021. Seguinte.
Punto 12, dación de conta ao Pleno das resolucións de tesourería dos meses de agosto a decembro de 2021. Seguinte. Punto 13, dación de conta ao excelentísimo Concello Pleno do Plan Anual de Control Financeiro para o ano 2022. Seguinte. Punto 14, dación de conta ao excelentísimo Concello Pleno do Informe Definitivo de Control Financeiro Permanente para o ano 2021. Moi ben, pois finalizando a orden do día, non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión do día de hoxe, recordando os portavoces que vemos agora no despacho de alcaldía para a imposición da medalla da nova compañeira e concelleira do Partido Popular, Mar Carballas. Moi bo día a todos e todas. Gracias, buenos días.